Boa tarde a todos e todas. Reanudamos a sesión deste pleno ordinario. Estábamos na quenda das mocións presentadas polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. Tramitamos a segunda moción sobre a remunicipalización da rede de bibliotecas municipais. Señor Martínez, brevemente, para expoñer a urxencia da moción. Gracias, señora Rei. A moción, co ánimo de clarificar o horizonte nesta cuestión e de concretar tamén os compromisos asumidos públicamente polo Goberno municipal, propón os dous seguintes puntos. Primeiro, instar ao Goberno municipal a completar o proceso de remunicipalización das bibliotecas nun prazo non superior a 2 anos, garantindo que o conxunto da rede sexa de xestión directa e todo o persoal sexa subrogado ao remate do presente mandato. E dous, constituir unha comisión especial integrada por todos os grupos municipais, tal e como se prevé no Regulamento Orgánico Municipal, para asegurar a execución deste acordo e a súa debida fiscalización. Ben, moitas grazas. Votos a favor da tramitación de urxencia da moción. Prospera moción ten a quenda para a exposición de motivos. Grazas. A Rede Municipal de Bibliotecas, con máis de 25 anos de servizo á veciñanza, constitúe un dos principais recursos culturais do Concello da Coruña. Integrada por 8 centros, 2 especializados e 6 de proximidade, e case un cento de traballadores e traballadoras, supón para a Facenda local un investimento superior aos 4,5 millóns de euros anuais e acada un grau de penetración social moi elevado. Case a metade da poboación, máis de 100.000 persoas, é usuaria da rede, que rexistra máis de 1 millón de visitas e 400.000 préstamos cada ano. Tanto a envergadura dos recursos empregados como a calidade do servizo fan das bibliotecas municipais un dos principais activos do sistema de benestar de proximidade e un referente para todo o Estado. Referente que, por desgraza, non é hoxe enteiramente público. Arredor do 65% dos centros e do persoal, como consecuencia de decisións políticas erradas, adoptadas no pasado e complexas de reverter hoxe, están en mans dun operador privado. O custo para as arcas municipais desa parte non pública supera os 2,3 millóns de euros cada ano. A privatización das bibliotecas, decisión que non foi fundada en criterios técnicos, senón en discutibles obxectivos económicos, introduciu e introduce importantes distorsións no funcionamento e supón un freo, cando non unha ameaza, para o futuro desenvolvemento da rede. Coñecedor desta situación e dentro da súa aposta pola remunicipalización de servizos públicos esenciais, nomeadamente no ámbito do benestar de proximidade, o Goberno Municipal da Marea Atlántica comezou na primavera de 2016 un proceso cara á recuperación para o sector público desta rede de bibliotecas que garantise ao mesmo tempo o mantemento do emprego. Malia as múltiples resistencias, en boa medida derivadas da normativa responsable de ter mermado os recursos e as capacidades do sector público nos últimos anos, o 29 de abril de 2019 este proceso culmina cun acordo da Xunta de Goberno local que lle encomenda a unha das sociedades públicas do Concello da Coruña, Empresa Municipal de Vivenda, a prestación do servizo e a subrogación do persoal. Lamentablemente, a situación de bloqueo en tempo preelectoral arruinou, digamos, ou abocou ao fracaso ese procedemento. Co ánimo, como decía ao comezo, de clarificar o horizonte, porque o Goberno municipal, e non só o Goberno municipal, ten asumido compromisos nas últimas semanas de maneira pública, sen concretar o horizonte, sen concretar o prazo en que se pensa abordar de novo este proceso para completalo sen destruir nin poñer en risco ningún só posto de traballo. Imagino, porque levo escoitando bastante tempo, que algunhas intervencións dirán que o proceso que chegou a Emusa o 29 como resultado do acordo de Xunta de Goberno local do 29 de abril era irregular ou era ilegal. Eu xa sei como se conta a historia do Goberno da Marea Atlántica desde outro lado, xa o sei, eu estaba ali, non estou de acordo, e en todo caso creo que é un debate francamente estéril a estas alturas. Eu non quero que ninguén me conte o que eu xa sei, e menos que mo conte de unha maneira coa que nunca vou estar de acordo, senón que se asuman compromisos claros, que nos conten, en realidade, cando, como e onde se vai completar a recuperación para o público da rede municipal de bibliotecas. E con ese ánimo presentamos esta moción e con este ánimo tamén intentaremos acadar un acordo coas emendas presentadas. Moitas grazas, señor Martínez. Turno da señora Martínez polo Grupo Mixto.
No Grupo Mixto Ciudadanos somos partidarios de unificar a rede de bibliotecas a través da xestión directa sempre e cando o Concello teña os recursos suficientes e a capacidade para asumir dita xestión hoxe en día. Para saber ese dato necesítase facer un estudio en condicións avalado polo secretario e polo interventor do Concello. Ás veces hai concellos que non poden asumir unha remunicipalización porque dependen de transferencias, de subvencións, e se ao final non chegan, eses cartos teñen que sair do Concello co que se está asfixiando o propio Concello. En principio sabemos que polo xeral, cando algún servizo se remunicipaliza, acaba saíndonos máis caro aos cidadáns que a xestión externa. Pero en calquera caso estamos de acordo en que se fagan todos os estudos pertinentes sobre os costes reais e os posibles se se asume a xestión directa municipal e que se exploren todas as vías posibles para que se poida unificar a rede de bibliotecas. En relación á municipalización dos servizos, en Ciudadanos sempre nos basamos na maior eficiencia e eficacia, de acordo aos informes técnicos, xurídicos, económicos e administrativos que avalen esa decisión de municipalizar ou remunicipalizar. Ante a posibilidade de internalización por parte do Concello, creemos, insisto, que se deben facer estudios previos para analizar caso por caso. Creemos que o máis importante é que os cidadáns gocen dos mellores servizos posibles. Parécenos moi arriscado forzar un prazo non superior a 2 anos cando se nesa data non hai garantías xurídicas, por exemplo, en relación cos traballadores para integralos no plantel municipal. De feito, vostedes mesmos plantexaron a remunicipalización a principio do seu mandato e non foron capaces de encontrar unha vía que ofrecera todas esas garantías legais e laborais aos traballadores mantendo a súa estabilidade. Unha vez máis, vostedes olvídanse tamén dun principio clave que é o interese xeral, neste caso os traballadores, aos que, ao licitarse ese contrato, este último contrato, quedaron protegidos, pois levaban meses cobrando con retraso e o Concello pagando facturas de xeito irregular. Imos votar en contra, pois, mentres non teñamos uns estudos dos que falamos anteriormente. Grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, a señora Beira. Sí, en primeiro lugar, decir que temos a intención de votar a favor desta moción, sobre todo tendo en conta que parece ser que hai un acordo a respecto de como queda ese petitum da moción. Ben, a moción non deixa de parecerme correcto que se trae aquí a pleno un acordo no que se fala da remunicipalización das bibliotecas municipais, aínda que é evidente que o Bloque Nacionalista Galego está de acordo e, sobre todo, está de acordo con ser exixente co Goberno Municipal a respecto deste asunto, como foi co propio Goberno Municipal da Marea Atlántica no pasado mandato, pero sobre todo con este Goberno Municipal porque temos un acordo escrito no que dicimos que hai que darlle unha solución legal e laboral ao persoal das bibliotecas co obxectivo de termos unha rede única de bibliotecas a través da xestión directa. Evidentemente, ese acordo está acotado porque estamos falando dun acordo de investidura e un acordo de mandato desde o ano 2019 ata o ano 2023, é dicir, esa é a acotación dese acordo que entendemos que se ten que cumprir efectivamente neste mandato, pero que nos subliñamos as dúas cuestións. Non só se trata, evidentemente, da xestión pública da rede de bibliotecas, senón tamén da xestión como unha rede única. Que aconteceu e cal foi, digamos, entre moitas aspas, a excusa da Marea Atlántica para escoller o servizo de bibliotecas como un servizo a remunicipalizar? Que existía unha dobre rede e que esa dobre rede xeraba unha serie de problemas de funcionamento, porque había unha empresa privada por un lado e a propia administración pública. Ben, nos, no pasado mandato, unha das cuestións que criticábamos da xestión por parte de Musa ou da encomenda de xestión por parte de Musa é que esa dobre rede non desaparece se Musa colle unhas cantas bibliotecas. Non desaparece porque precisamente no acordo que se levaba o Consello de Administración de Musa deixaba ben clariñas unha serie de condicións para que non houbese cesión ilegal de traballadores. E, polo tanto, mantiña esa dobre rede porque non podía haber ordes de arriba a baixo entre persoal municipal e o persoal que estivesen en Musa, unha serie de cuestións que deixaban ben claro
que efectivamente non se quería que se denunciase esa encomenda de xestión cunha cesión ilegal de traballadores. Por lo tanto, non se resolvía a cuestión da dobre rede con esa remunicipalización en Emusa. Seguía existindo unha dobre rede, nos incidimos moito na rede única, evidentemente na xestión pública desa rede única estamos absolutamente de acordo. Agora ben, para rematar, o Servizo Municipal de Bibliotecas refórzase con esta xestión directa da rede de bibliotecas e con esta rede única, pero hai que reforzar o Servizo Municipal de Bibliotecas tal e como hoxe o coñecemos, porque ao final o que temos é un xigante con pés de barro e necesitamos verdadeiramente reforzar ese Servizo Municipal de Bibliotecas para que poida funcionar o mellor posible. Moitas grazas, señora Beira, polo Grupo Popular. Señora Gallego. Un momento antes de que me empiece a contar el tiempo. Me pareció entender a la señora Beira que se pactó un texto. Sí, hai unha emenda presentada polo PSOE, que se presentou no Pleno polo Grupo Municipal do PSOE. Supoño que agora terá o turno de palabra para explicar si mantén a emenda ou non. El sentido del voto, bueno, saber un pouco que es lo que vamos a debatir. Pero bueno, vale. Bueno, o que estamos a debater é a moción presentada pola Marea Atlántica cos acordos que aparecen aí. Se o Grupo Municipal do Partido Socialista mantén ou non a súa emenda, o saberemos cando fale o voceiro. Bueno, pues lógico que pacten un texto, lógico, porque llevan 4 años callados en connivencia con la Marea en este asunto también. A mí lo que me parece es un chiste que la Marea presente esta moción, señor Martínez. Lo que abocó al fracaso, a la remunicipalización, es que era ilegal. Es que era ilegal y usted no es jurista, pero el secretario se lo puede explicar como lo explicó en las comisiones de bibliotecas, en el Consejo de Musa y en informes bastante extensos. Si no lo tiene, se lo pasamos. Probablemente lo tenía su compañero Sande. 4 años que no voy a repasar porque no me daría tiempo, estaría aquí una hora, de engaños a los más de 60 trabajadores de bibliotecas, pagando facturas meses y meses sin contrato. Y ahora mismo se siguen pagando desde enero, o sea que lo que corresponde ahora mismo es licitar ya un contrato, no esperar a enero, licitarlo ya, el pliego tiene que estar hecho. El único grupo que ha sido claro en este tema desde el principio ha sido el Grupo Popular. Siempre hemos dicho que era ilegal, hemos preguntado, hemos pedido comisiones. Yo a Sande, bueno, le he mandado correos infinitos, ya no sé cuántos, nunca convocó la comisión. Presentamos una moción en este salón de plenos en marzo y hasta el Partido Socialista se abstuvo, consiguiendo que no saliese adelante, obviamente. Tuvimos que convocar la Comisión de Transparencia para que la Marea nos explicase qué acuerdo iban a llevar a Junta de Gobierno y, sobre todo, qué acuerdo iban a llevar al Consejo de Administración de Musa. Porque, claro, lo aprueban con la campana sonando para las elecciones municipales en Junta de Gobierno y, a continuación, al Consejo de Administración, porque, claro, tenían que cambiar los estatutos. Allí se les dijo claramente, por parte del secretario, por parte del interventor y por parte del asesor jurídico de Musa, aparte de insistir nosotros mucho en este tema desde siempre, que era ilegal, que no se podía hacer. La única manera que hay de poder contratar al personal, primero que ya ni el objeto social se cumplía, Musa no cumplía nada, no solucionaba el problema porque habría trabajadores funcionarios del ayuntamiento y laborales de Musa. O sea, duplicidad igualmente. Y lo que se les dijo, y que es así de toda la vida, no es ninguna ley nueva ni nada por el estilo, señor Martínez, es que el principio de igualdad, mérito y capacidad, y se lo recuerdo al Partido Socialista, es la única manera de que el personal pueda entrar, que se le valore su experiencia, que se le valoren sus méritos, que los tienen los trabajadores de biblioteca, por supuesto que los tienen, pero ahora mismo lo único que pueden hacer es licitar ya el contrato una vez. Desde enero están pagando facturas sin contrato. Casualmente, una empresa que tenía la opción de pedir la prórroga del contrato en diciembre y dijo que no, y llegó a no pagar alguna nómina a los trabajadores, retrasó los pagos y ahora está calladita y encantada con el contrato. Chirría bastante, la verdad. Entonces, liciten de una vez, liciten ya, es lo que tienen que hacer. Y luego, si por el medio consiguen la solución, que es incluir en la tasa de reposición plazas para funcionarios, pues háganlo y acabará siendo 100% municipal el personal. Pero de otra manera no lo van a conseguir. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Por parte do Grupo Municipal Socialista, señor Laje Tuñas.
Grazas, señora alcaldesa. Señor Martínez, o noso grupo ten formulado unha emenda de sustitución da proposta de acordo que o que pretende é buscar o máis amplio consenso posible e, polo tanto, a leo de forma rápida. Básase no acordo político que temos neste mandato co Bloque Nacionalista Galego e di que o Pleno da Corporación aposta por darlle a mellor solución legal e laboral posible no primeiro ano de mandato á situación do persoal das bibliotecas, co obxectivo de unificar a rede de bibliotecas a través da xestión directa. E, efectivamente, si o grupo propoñente da Marea e o señor Martínez ven posible chegar a un acordo para incorporar ampliamente as posicións que se teñen defendido, nos estaríamos dispostos a que isto fora complementado incorporando unha parte que diga antes de que finalice o período 2019-2023. Tamén o que decimos no segundo apartado, que o seguimento e a fiscalización deste acordo se fará a través das respectivas comisións de Administración Xeral e Cultura. Que pretendemos decir con isto? Tal como se dixo xa cando se estivo negociando o tema das comisións, a nos parece que non se trata de crear máis comisións, senón de que hai comisións de abondo para facer as labores de fiscalización e control. Por lo tanto, as que xa están constituídas deberían de servir para facer a fiscalización oportuna do Goberno e de todo o que se considere convinte. Isto en canto á parte resolutiva e á parte propositiva, eu espero que sexa posible chegar a un acordo, porque as forzas progresistas fomos capaces de chegar a un acordo neste asunto e penso que a diferencia non é moita. O compromiso do Goberno en torno á internalización é clara. Quero precisar algunhas cousas, non? Porque eu vexo a moción que formula a Marea e penso que é certo que hai unha verdade a destacar. A verdade a destacar, indudablemente, é cando se asegura que na Coruña se ten unha rede de bibliotecas municipais que é dos maiores orgullos posibles, que é un referente en toda España. Como ben dicen, un dos principais activos do sistema de benestar de proximidade desta cidade. Só lles quedou decir que isto foi posible gracias aos gobernos socialistas que as puseron en marcha. Hai un elemento de contradición, porque dicen despois que houve alguén que as privatizou, e aí é onde xa non se dá resposta á verdade. Non hai nada que este privatizado. As bibliotecas municipais son todas públicas, non hai ningunha privatizada. É importante isto porque, como se repite moitas veces, pode haber alguén que acabe pensando que hai algunha biblioteca privatizada. Outra cousa é como se presta o servicio. E nós temos un compromiso de internalización, pero ben é certo que tamén temos un compromiso de respeto ao marco da Constitución, aos artigos 23.2 e 103, ao artigo 55 do Estatuto Básico do Empregado Público, onde, indudablemente, os principios de igualdade, mérito e capacidade deben de presidir o acceso á función pública. Por lo tanto, o que hai que facer compatible a internalización, que haxa unha única rede, digamos, coa mesma norma, que todos sabemos de que estamos a falar, pero debese de facer con respecto á legalidade. E, por certo, para rematar, os meus compañeiros, a miña compañeira, o meu compañeiro que formaron parte dun Consello de Administración, non fixeron ni máis ni menos que atender á legalidade e os informes que existían. Teñen o mismo compromiso que temos o conxunto do Grupo Socialista en torno á millora das bibliotecas municipais, pero con moito orgullo do que se ten feito, porque o que se ten feito, guste máis ou menos, non hai por que omitilo. Se fixo baixo os gobernos de Paco Vázquez e de Javier Losada, baixo os gobernos socialistas. Moitas grazas, señor Laje. Señor Martínez, como propoñente da moción, á vista da emenda de sustitución que propón o Grupo Municipal Socialista, acepta vostede a sustitución a esta emenda? Con ese engadido á redacción original da emenda, sí. Ben, pois aceptada a emenda á moción co engadido específico antes do período 2019-2023, creo que foi o que dixo o señor Laje, procedemos á votación desta moción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Moi ben, pois queda aprobada a moción por maioría absoluta. Pasamos á terceira moción presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica,
referida á emerxencia climática. Señora García, brevemente para expoñer a urxencia da moción. Bueno, eu creo que é un tema que leva sendo urxente 20 anos ou incluso máis décadas, non? E que vemos que a medida que vai pasando o tempo, pois a comunidade científica nos avisa de que estamos chegando a un punto de non retorno e de proximidade ao abismo. A maiores, pois para este mes, o 27 de setembro, se plantexa dentro dos movimentos sociais unha folga polo clima. O 27 de setembro ya ha caído pois defender a moción agora. Moi ben, procedemos a votar a urxencia da moción. Votos a favor. Apróbase a urxencia. Ten o uso da palabra para a exposición de motivos. Si estou un pouco confusa porque non sei se ler primeiro os acordos ou a exposición de motivos. Creo que se fixo das dúas maneiras durante este pleno, entonces simplemente por aclarar. A súa elección, señora García, o que prefira, se quere empezar polos acordos e logo expoñelo ou ao revés, como queira. Bueno, pois empezarei polos acordos. É unha moción que transcribo de maneira literal a como se nos presenta por parte da Alianza pola Emerxencia Climática. É unha alianza de case 50 colectivos que están activos a nivel local, a nivel autonómico e tamén a nivel estatal, pero, bueno, en realidade todos sabemos que se refire a un movimento que está tendo lugar a nivel internacional, non? E que piden que os concellos e as administracións en xeral se declaren en emerxencia climática e adopten as medidas con carácter urxente, medidas cuantificables, avaliables e efectivas para abordar este reto que temos, que non só ten consecuencias medioambientais, como todos e todas sabemos, senón que ten tamén consecuencias desde o punto de vista social, económico, nos movimentos migratorios, no urbanismo e incluso na conformación da cidade. Así que paso a ler os acordos que nos piden que adoptemos aquí no Pleno con vistas a declarar a Coruña en emerxencia climática. O primeiro acordo é establecer os compromisos políticos, normativas e recursos necesarios para garantir as reduccións de gases de efecto invernadoiro para chegar ao balance neto cero non máis tarde de 2040 e, a ser posible, antes de 2035, así como deter a perda da biodiversidade e restaurar os ecosistemas como única resposta posible para evitar un colapso de todos os sistemas naturais, incluído o humano. O segundo acordo refírese a abandonar os combustibles fósiles apostando por unha enerxía 100% renovable de xeito urxente e prioritario. Para elo, os gobernos municipais deben analizar como lograr este obxectivo e propoñer os plans de actuación necesarios. Entre outros, frear novas infraestructuras fósiles, alcanzar o pleno autoconsumo eléctrico 100% renovable e unha mobilidade sostible o antes posible, crear espazos peonís, fomentar a bicicleta e outros medios de transporte non contaminantes, reducir a demanda de enerxía ata consumos sostibles, promover o aumento da eficiencia enerxética e das instalacións renovables, crear espazos educativos e de información á poboación sobre a emerxencia climática, acadar unha política de residuo cero, evitar os bancos cos que traballa o municipio que financien proxectos baseados en combustibles fósiles, apoiar a xestión dos comunais enfocada á recuperación da terra fértil e o freo da erosión. A recuperación dos acuíferos, a recuperación dos pastos a través da xestión intelixente do territorio, determinar apoios e beneficios fiscais para os povos e aldeas que desenvolven funcións claves na mitigación do cambio climático e abordar proxectos de rexeneración rural, ecolóxica e humana. O terceiro acordo refírese a que é necesario avanzar, entre outras, nunha economía local de proximidade que impulse a soberanía alimentaria, a silvicultura, agricultura e gandeiría ecolóxica e de proximidade, acadando o antes posible o pleno suministro agroecolóxico nos servizos de restauración municipais e estendéndoos ao resto da poboación. O cuarto acordo fala de iniciar a necesaria adaptación dos municipios á crise climática, coas consecuencias do incremento da temperatura global, as olas de calor, a irregularidade das precipitacións, o aumento do nivel do mar e outras manifestacións que xa están a producirse. E, por último, no quinto acordo, a xustiza, a democracia e a transparencia deben ser piares fundamentais de todas as medidas que se apliquen, polo que se ten que establecer un mecanismo de toma de decisións cidadán de carácter vinculante, con competencias en materia de vixilancia, seguimento e control das medidas adoptadas. Para elo, será necesario establecer indicadores e obxectivos verificables e cuantificables. Faise necesario garantir que este mecanismo integre especialmente a visión de xénero e de outros colectivos vulnerables. Estes serán os acordos. E se procede, pois, leo a exposición de motivos que nos fai chegar a mesma Alianza pola Emerxencia Climática. O que pasa é que vai excedida xa minuto e 10, 3 minutos para a defensa das mocións que teñen todos os grupos. Sí, bueno, eu iba a transcribila simplemente tal cual, non? Así un Perdón.
que iba a comunicala tal cual nos chegou realmente, porque foi a petición dos colectivos. Sí, pero, bueno, temos todos a moción que se presentou, que entendo que no sentido literal que ya enviaron ao seu grupo e, polo tanto, os 3 minutos son para expoñer de maneira oral ou defender o obxectivo ou por que se presenta a moción, un debate pequeno de 3 minutos. Como consta, xa que leva un minuto de máis, deixámolo aquí ou ten medio minuto para resumir. Bueno, eu creo que realmente as causas e as consecuencias do cambio climático son coñecidas por todos e por todas, e sí que falta unha resposta decidida dende os gobernos. Non, a cidadanía eu creo que nos está pedindo unha aposta clara por este tema, porque realmente as consecuencias eu creo que son dificilmente avaliables, e o que se consigue avaliar dende a comunidade científica, a verdade é que non fai máis que meternos moito medo. Estamos vendo xa consecuencias no día de hoxe, a nivel local, pero tamén a nivel planetario. Acaban de ser realmente pois esas alertas absolutamente espeluznantes de incendios forestais, un problema que conocemos moi ben en Galicia, pero que simplemente a punta do iceberg. Realmente iso vai desembocar nunha reacción en cadena que o que fai é obrigarnos realmente a abordar estrategias xa non só de mitigación do cambio climático para tentar frealos, senón realmente tamén para ir adaptando a Coruña a un cambio que xa está aquí. E como moi ben se di na moción, pois tentar mobilizar forzas, as forzas vivas da cidade, a cidadanía, os gobernos, as entidades para tirar todos na mesma dirección. Téñense dado pasiños necesarios, pero dende o noso punto de vista insuficientes. Con isto o que quero dicir é que hai que metelo turbo. Ofrecemos a nosa colaboración realmente para que así se faga. Remate, por favor. Xa remato porque me estou excedendo no tempo disponible. Moitas gracias. Grazas, señora García. Por Grupo Mixto Ciudadanos ten a palabra a señora Martínez. En relación a esta moción sobre o cambio climático, debemos sinalar que a crise climática é xa un feito no que se non impulsamos políticas para frear este impacto, tornarase irreversible. As evidencias científicas recollidas a través das últimas décadas, así como o consenso generalizado entre a comunidade científica, é que o noso planeta está experimentando un proceso paulatino de quecemento global. O cambio climático está sucedendo con toda probabilidade debido á actividade humana e supón un risco significativo para unha ampla variedade de sistemas humanos e naturais. En Ciudadanos propoñemos medidas decididas para a reducción deste impacto, como son as propostas en materia de transición cara a un novo modelo enerxético onde se favorezan as enerxías renovables e non contaminantes, diminución do consumo de combustibles fósiles, diminución das emisións e residuos tanto industriais como domésticos, implementación de medidas de eficiencia enerxética tanto na industria como no transporte como nos fogares, mellora das prácticas industriais, plans de protección da biodiversidade, educación e sensibilización medioambiental, traballo en colaboración con grupos ecoloxistas, industria, comunidade científica e sociedade. Dito isto, podemos aceptar o punto 1, aínda que a data límite fixada pola Unión Europea é o ano 2050, pero estamos en contra do punto 2, non se trata dun sistema enerxético 100% renovable, senón sostible e con emisións neutras en consoancia cos compromisos adoptados en e pola Unión Europea. O enfoque adoptado confunde medios renovables con fins sostibilidade. Tamén estamos en contra do punto 3, a soberanía alimentaria como concepto xeral pode implicar a defensa de medidas anticompetitivas que poden atentar contra o libre comercio. E tamén discrepamos cos puntos 4 e 5 porque é complicado someter as decisións sobre o clima a decisións cidadáns vinculantes, xa que a maior parte da poboación non pode contar con todos os criterios para tomar decisións de tan alto contido técnico. Creemos que é máis convinte que se realicen estudios técnicos previos que valoren a situación dunha forma adecuada. Polo tanto, non podemos apoiar esta moción. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. O Grupo Municipal do BNG hai aspectos desta moción que lle merecen matices. Por exemplo, moitas das medidas parecen máis orientadas a concellos rurais, mais por respeto aos grupos propoñentes, dado que é unha iniciativa impulsada por organizacións sociais e ecoloxistas de todo o Estado, e pola importancia do tema que aborda, votamos por non emendala e anunciamos xa que imos votar a favor. Hai un refrán que di que o urxente non deixa tempo importante, creemos que iso sempre é mao, pero na loita contra o cambio climático non é que sexa mao, é que é un auténtico suicidio, porque o que está en xogo é a propia pervivencia do planeta
e con iso a propia pervivencia do ser humano como especie. A exposición de motivos fala de que 1 millón de especies están ameazadas pola actividade humana. Habería que engadir que tamén está ameazada a propia especie humana. Unha das consecuencias da situación de emerxencia climática é o incremento das catástrofes por alteracións climáticas, os éxodos masivos de poboación, as crises de fame, e xa que logo un incremento aínda maior das desigualdades a escala planetaria. Recentes informes de 2 organismos dependentes da ONU, o Panel Intergubernamental sobre o Cambio Climático e a Plataforma Intergubernamental de Biodiversidade e Servizos Ecosistémicos, alertan sobre a catástrofe ambiental e humana a que está abocado o planeta se non se produce un drástico cambio de rumbo, xa que non se están cumplindo os obxectivos marcados nos cumios do clima e nos acordos internacionais. Simplemente gustaríanos, mellor dito, aportar a este debate algunhas reflexións. Na loita contra o cambio climático non abonda con cambiar hábitos individuais, é imprescindible cambiar o modelo de produción, o modo de produción que está levando o mundo a esta situación crítica, e hai que actuar localmente. Hai un refrán que di, pensa globalmente, actúa localmente, e en Galiza temos que actuar en contra frente a factores locais que inciden no cambio climático no noso país. E poño varios exemplos. Se Galiza se convirte nunha república eucalipteira, non estamos contribuindo á loita contra o cambio climático e a frenar o cambio climático. Se froito da nosa dependencia, Galiza especializouse en acoller industrias de enclave que exportan a produción e os beneficios, mentres aquí depredan os recursos naturais e deixan a contaminación, caso por poñer un exemplo das centrais térmicas, non estamos contribuindo a frenar o cambio climático. Se a insuficiencia ou a inexistencia de servicios públicos de transporte fai que en moitos casos en Galiza sexa necesario o recurso ao vehículo privado para viaxes dentro do noso país, non estamos contribuindo a frenar o cambio climático, e con iso enlazo con unha última cuestión. O maior contributo que pode facer o Concello da Coruña á loita contra o cambio climático é apostar por un novo modelo de mobilidade no que a prevalencia do transporte público este total e absolutamente clara. Algo que, a xuízo do BNG, ten que ser unha prioridade nos 4 anos deste mandato. En calquer caso, reiteramos o noso voto favorável a esta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Por parte do Grupo Municipal Popular, señor Rodríguez. Ben, boa tarde aos restantes membros da corporación, aos traballadores do Concello, a xente da prensa e a todos aqueles cidadáns que nos siguen ben neste salón de plenos ou ben a través de streaming. Tamén, por ser esta a primeira ocasión na que tomo a palabra neste pleno, gostaríame deixar constancia da honra que supón falar en nome de todos os veciños e veciñas da cidade, e moi especialmente dos 38.000 que as pasadas eleccións depositaron a súa confianza neste grupo. O cambio climático é un problema global cuxa resposta internacional articulase a través do Acordo de París. Por outra banda, o panel intergubernamental de expertos sobre o cambio climático, o IPCC, ten alertado xa sobre a necesidade de acelerar o proceso de transformación en todos os ámbitos da sociedade para conseguir cumprir cos obxectivos deste acordo. Dende o Partido Popular compartimos a preocupación que sustenta a declaración e concordamos tamén coa necesidade de actuar fronte ao cambio climático reducindo as nosas emisións de gases de efecto invernadoiro, fomentando o uso de renovables, mellorando a nosa eficiencia enerxética, implementando accións de adaptación a nivel local e apostando pola economía local e de proximidade. Consideramos, polo tanto, que o éxito na loita fronte ao cambio climático precisa da participación activa de todos os asentes económicos e sociais en base a responsabilidades e competencias compartidas. Non obstante, é certo que o tenor literal da declaración leva aparellada a adopción de obxectivos vinculantes ou a creación de mecanismos de toma de decisión con competencias que entendemos non teñen encaixe no marco competencial actual. En base a isto, non podemos asumir a declaración nos termos en que está redactada, se ben non temos dúbida da necesidade de facer fronte dende o Concello á situación de emerxencia climática mundial, por exemplo, a través do Pacto dos Alcaldes polo Clima e a Enerxía, ao que a Coruña está xa adherido, pero que nós apostamos por reforzar aínda máis o seu compromiso para situarse na vanguarda da acción climática dende a perspectiva local. Con todo, non é a intención deste grupo frustrar a declaración e, polo tanto, o sentido do seu voto
Toda vez que, nesta ocasión, pois, imos dar prevalencia ao fondo sobre a forma, será o de abstención. O que sí non podemos deixar de sinalar é o intento por parte do Grupo da Marea, a través desta moción, de converterse agora en abandeirado da loita contra o cambio climático. O compromiso cos obxectivos de desenvolvemento sostible da Xenda 2030 acredítase día a día no exercicio das distintas responsabilidades. Acredítase, por exemplo, impulsando unha estrategia galega contra o cambio climático, impulsando, por exemplo, unha estrategia de infraestructura verde de Galicia, ou mesmo incluso acredítase rematando o saneamento da ría do Burgo, pendente agora do dragado dos lodos contaminantes. Tal e como, por exemplo, teñen feito outros membros desta corporación no desenvolvemento das súas responsabilidades nesta materia noutras administracións. O que non é posible é intentar soster ese compromiso cando na folla de servicios destes 4 anos, e temos que falar dos 4 anos pasados porque todavía estamos a padecer as consecuencias, o que destaca é o abandono da sociedade xeralizada da cidade, que non paliou ni siquiera esa mala copia do Plan Rúa que foi a pé de barrio, abandono de sociedade que, por certo, seguimos a padecer á espera dese plan de choque, iniciativa anunciada no seu día polo PP, pero que aínda o actual goberno, aínda que fixo súa, pois do cal nos alegramos, evidentemente, comprometeuse a poñer en marcha, pero estamos aínda esperando. 2 anos en adxudicar o mantemento de parques e xardíns por mero capricho político ata que o Tribunal de Contratación obrigoulles a rectificar. 2 anos xa, dende o comenzo largos, dende o comenzo 17, no que o Servizo de Recodilla de Basura está sen contrato, pagando irregularmente mes a mes preto d'1 millón de euros, outros 2 anos no Servizo de Limpeza Diaria, traducíndose tamén noutro case millón de euros, e, polo tanto, engadindo que se puxeron de perfil absolutamente en todo relacionado coa planta de Nostián, selado do vertedoiro, porcentaxe de reciclase, tratamento de refugallos, desentendéndose por completo do control da concesionaria, a pesar de ser a súa obligación, pois entón temos que concluir que non estamos ante unha folla de servizo digna de alguén que pretende situarse a través desta moción na vanguarda da loita contra o cambio climático. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Grupo Municipal Socialista, señora Fontán. Gracias, alcaldesa. Boa tarde a todos. Ninguén dubida de que o noso planeta atopase na UCE climática. E, aínda compartindo a filosofía que inspira a moción, nos vemos abocados a non poder apoiala. Para nós, os contidos da mesma deberían estar adaptados á realidade do noso Concello e, sen embargo, vemos que son moi xeralistas, máis propios dunha declaración ou unha moción de nivel autonómico ou estatal que non de algo en termos da cidade da Coruña, coruñeses. Termos e realidades como pastos, aldeas, povos, silvicultura, gandería, semellan moi alonxados da nosa realidade, do noso medio urbán. Estaríamos de acordo con unha gran parte da moción, sin dúbida alguna, pero desde esta cidade temos moito que aportar á loita contra o cambio climático. De feito, xa o fixemos no 2011 co acordo unha estrategia contra o cambio climático. Entendemos, pois, que unha declaración, unha moción desta trascendencia debería contar co acordo de todos os grupos e cunhas aportacións realistas e comprometidas cuya inspiración sexa a nosa realidade urbán. Por iso mesmo, porque estamos convencidos de que todos os grupos aquí presentes estamos a prol da defensa do medio ambiente e da loita contra o cambio climático, é polo que estamos seguros de que poderemos atopar ese punto de encontro máis pronto que tarde para retomar un acordo polo futuro do noso planeta. Falábase aquí do Pacto dos Alcaldes polo clima, ese é un bo foro a que temos que asistir e no que a máis temos que ser pioneiros e avanzadilla. Temos que ter unha palabra clara, unha voz clara dentro dunha cidade que sempre apostou por ser vanguarda na defensa do medio ambiente. Reitero, señora Gracia, que pola nosa banda estaríamos dispostos a apoiar a filosofía e apoiamos a filosofía que inspira esta moción, pero hai determinados aspectos, en concreto, por exemplo, o punto 5, que entendemos que non se atinxe ao que creemos que debe ser unha defensa conxunta de toda a corporación e deste goberno polo medio ambiente. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, señora Fontán. Procedemos daquela votación da moción. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 3, 5, 6, 7. Queda rexeitada.
Segunda, ¿no? Segunda votación. Segunda votación, no. No sabía lo que habían votado todos. Ah. Repetimos a votación. Pero si hubo empate, se repite, si hubo empate, señora doutora. No, 7, 10 Ciudadanos votou en contra e 9 abstencións. Rexeitada. Sí. Ben. Pasamos ás mocións presentadas polo Grupo Municipal do Partido Popular. A primeira moción é a relativa á festividade do Rosario. Ten a palabra a señora Cendán para expoñer brevemente a urxencia que motiva a moción. Sí, grazas, señora alcaldesa. Solicitamos a declaración do 7 de outubro, Día do Rosario, patroa da Coruña, festivo local ao longo deste mandato, así como a implantación dun programa de actividades culturais e promocionais da nosa cidade acorde á importancia desta festividade. Ben, moitas grazas, señora Cendán. Votos a favor da urxencia da moción. Grazas. Ten a palabra para exponer. Grazas, señora alcaldesa. Compañeiros da corporación, a Coruña é unha cidade da que podemos sentirnos orgullosos. Un orgullo de cidade que nos permite practicar o que denominamos coruñesismo amable. Un orgullo de cidade que nos permite sacar peito tanto dos diplomáticos de Monte Alto, da empanada de Santa Margarida, como das fogatas do San Xoán. Un orgullo de cidade que respeta as tradicións, como as respetan todos os povos de España, onde o seu patrón ou patroa son festividades. Non se é máis moderno ou progre por non respetar as tradicións. Non lle pido que vayan á misa, só lles pido que non se avergoñen das nosas orixes e que as respeten. E que fagamos xuntos un coruñesismo que rompa barreiras. Pídolles que coloquen a Coruña no mapa das festividades nacionais. Temos ante nós a oportunidade de facer desta a gran festa popular da Coruña. Estamos nun tempo novo que reclama un novo despertar para a Coruña, que pide aperturismo a toda a cidadanía e que demanda a revitalización da Coruña como a gran cidade que é cultural, liberal e social. Unha gran Coruña que non pode permitir perder a súa esencia nese avanzar cara ao futuro, que non pode perder o tesouro da súa antiquísima historia. É por iso que consideramos que a Coruña ten ante si o desafío de favorecer con esta festa o seu propio desenvolvemento turístico, de volver a posicionarse como referente internacional que nunca debeu deixar de ser, e de por un punto e aparte o problema da estacionalidade predominante no sector, gracias ao respaldo dun programa de actividades ambicioso, moderno e aberto co que celebrar o Día da nosa patroa. Temos un bo exemplo en Valencia ou en calquera das capitais do País Vasco, onde celebran as súas semanas grandes e os seus patronos. Non falamos de exclusión, senón de complementariedade. Non hai que perder os nosos carnavais nin o noso San Xoán, pero debemos impulsar o noso festivo de maior raigame. Hai miles de festas que non teñen un festivo, como aconteceu co San Xoán todos estes anos atrás, e que, malia o festivo, creceu exponencialmente. Por tanto, neste sentir do noso cureñesismo, dicimos sí ao que nos merecemos, nin máis nin menos. Queremos as tres festas. É posible. Propoñemos converter o Día do Rosario na gran festa coruñesa do outono, na gran festa de referencia social e económica no noreste peninsular, e reivindicamos a figura da nosa patroa a través dun programa festivo fora do verán que atraiga a toda a Coruña e tamén visitantes. O barrio da Cidade Bella necesite que se apoien accións como estas. A nosa proposta aposta por unha gran Coruña. Este sería un primeiro bo paso. É só unha cuestión de vontade. Unha vontade que plasmar hoxe votando a favor da elaboración dun programa extenso e atractivo á altura da celebración do 7 de outubro, cuxa festividade local solicitamos para todo o mandato. Remato xa. Sigan copiando as iniciativas do Partido Popular, están no bo camiño, pero non copio xusto a de Carlos Negreira no 2013, porque non parece moi coherente, verdade? Recorden a ese PSOE que no 2015 votaba a favor de recuperar este festivo e recorden a este PSOE que nesta campaña facía a súa esta acción proposta no noso programa a través de 2 concelleiros da súa bancada. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Cendán, polo Grupo Mixto. Señora Martínez.
Nos somos totalmente partidarios de respetar as tradicións culturais, en este caso estamos tamén totalmente de acordo coa exposición de motivos que se deu na moción, sobre todo no que ao turismo como pedra angular do desenvolvemento social, económico e cultural da cidade se refire. Por iso parecenos moi ben que o Día do Rosario sexa unha gran festa para a cidade e que se faga un programa de actividades que vayan máis alá da cidade bella. Pero o problema está na proposta do acordo para o noso entender. Non nos parece xusto que se declare festivo o 7 de outubro durante todo o mandato, porque se iso implicaría que durante todo o mandato habería que renunciar a outro festivo local. Tanto o San Xoán, festa declarada de interese turístico internacional, como o martes de Carnaval, con tantísima tradición e devoción, neste caso, nesta cidade, están totalmente arraigados na Coruña. E son tamén dúas festas que atraen moitísimo turismo, polo que creemos que o máis xusto sería ir vendo ano a ano cal pode ser a mellor opción. Incluso, dada a importancia que ten este tema para os cidadáns, as festas, mesmo se podería facer unha consulta cidadana para coñecer as preferencias da maioría. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera, ten a palabra. Moitas grazas, boa tarde a todos e a todas. E ainda que alguén poda sorprender o que vou dicir, quero comezar felicitando o Grupo Popular. Por que digo isto? Digo isto porque hoxe a mañá o Grupo Popular afioulle ao BNG que non ten claras cales son as prioridades nun contexto como no que estamos, no que hai tantas necesidades sociais, tantas necesidades de emprego, por presentar unha moción reclamando que se inicie unha demanda para recuperar a Casa Cornide. Iso manifestou o señor Roberto Coira, xusto despois de que se debatise unha moción do BNG para manter os postos de traballo en R e empresas auxiliares, e xusto antes de que se defendese e se debatise unha moción do BNG para que haxa unha política de vivendas sociais na Coruña merecente dese nome. E o PP nos está ensinando cales son, efectivamente, as grandes prioridades desde o punto de vista social e para loitar contra os problemas de emprego. Facer do Rosario festivo. Por lo tanto, as miñas felicitacións por ensinarlle ao BNG cales son as prioridades, como hai que ter sensibilidade social. Miren, entrando en materia, somos moi respeitosos con todas as crenzas. Esta é unha cuestión que suscitou o PP en varias ocasións no anterior mandato, pero teño que anticiparlles que o BNG mantén a súa posición. Por que? Desde o respeto a todas as crenzas. Porque defendemos un modelo de Estado laico. Por iso, entendemos que é necesario diferenciar entre festividades religiosas e festividades civís. Creemos que nesta cidade as festas que teñen máis arraigamento popular son, sen dúbida, o Entroido e, en particular, o martes de Entroido e a celebración do solsticio do verán, tamén chamado San Xoán. Estas son, ao noso xuízo, as festividades que deben de ser festivo local. Dende o respecto á festa do Rosario, creemos que é discutível que teña un grande arraigamento na cidade alén a cidade bella. A proba é que dende que o Rosario non é festivo, unha das principais consecuencias é que acuden menos coruñeses e coruñesas a Lugo ou San Froilán. Esa é unha das consecuencias obxectivas. E aínda que coincidimos co Grupo Popular nalgúns dos retos de futuro que ten que ter esta cidade en materia turística, creemos que, como mínimo, é máis que exagerado vencellar a consecución deses obxectivos a que se declare festivo o Rosario. Polas razóns aludidas, polas razóns que acabo de comentar, o BNG non vai a votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Por parte do Grupo Municipal Socialista... por parte do Grupo Municipal da Marea Atlántica, señora García. Si, a min e ao Grupo Municipal da Marea Atlántica nos pareceu unha moción curiosa. Non, en primeiro lugar, porque o Partido Popular solicita que o Rosario se declare festivo despois de que o Partido Popular, efectivamente, durante o mandato de Negreira, lle retirara ese carácter de festivo a esa data. Non, en primeiro lugar, xa chama esa atención, e logo vincular as festas do Rosario ao turismo de negocios. Quer dizer, que é unha cousa así que tamén nos chamou moitísima atención, polo menos na parte escrita que nos chegou desta moción. Non? A mí me gustaría lembrar un par de datos que parece que lle pasan desapercibidos á concelleira, e é que durante o anterior mandato, concretamente en 2016-2017, se bateu récord de visitantes á cidade da Coruña, ou seja, que non é que o turismo estea en declive, nin moitísimo menos. De feito, Alvedro neste ano volve a bater
récord de usuarios e usuarias do aeroporto. En relación ás festas, estamos bastante contentos, no sentido de que se estableceu un modelo, eu creo que de éxito, onde se celebran durante todo un mes festas descentralizadas en todos os barrios, con apoio ás asociacións, incluídas as festas da Cidade Bella, con criterios sociais, con criterios de poñer en valor os recursos locais, creadores e creadoras, música, récord de asistentes e incluso introducindo criterios medioambientais tamén no impacto que teñen os grandes eventos na cidade. Isto parece máis ben un vodevil. Realmente, como o Partido Popular, e non só o Partido Popular, utiliza unha festa tradicional da Coruña e tamén con carácter religioso para facer xogo político. Un vodevil de moitos capítulos, e que lembremos que incluso un deles tirando aquí flores, desexándolle a morte ao alcalde para decorar a súa tumba. O sea que realmente xa vimos de todo, non? E seguimos coas festas do Rosario de maneira que eu creo que non é desexada. Se vostedes realmente queren apoiar unha festividade tradicional, apoiar realmente unha festividade religiosa na que a xente pode participar ou non en función das súas crenzas e das súas motivacións, non fagan xogo político disto, non? Porque levamos vendo durante varios anos. Nos creemos, efectivamente, que as institucións públicas deben de ser laicas e deben de ser aconfesionais, tamén respetando este tipo de celebracións por parte da veciñanza, e o que creemos é que facer semellante xogo político é flaco favor, realmente, para ese respeto do que ten que ser a diversidade de crenzas e religiosa. Creemos que realmente a neutralidade do Concello, dende o punto de vista religioso, apostando claramente polo laicismo, é un símbolo de respeto ás crenzas e ás religións, pero iso sí, a todas. Entonces, por ese motivo, aparte de que preguntar a que festivo renunciarían se se declara festivo o Día do Rosario, se renuncian ao Martes de Entroido ou renuncian ás festas do San Xoán, que creemos que teñen moitísima aceptación, xa non só para visitantes, senón para a veciñanza da Coruña. Aparte de preguntarlles isto, informarlles de que non imos apoiar a moción presentada polo Partido Popular. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Agora sí, polo Grupo Municipal Socialista, señor Laje Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. A mí gustaríame comenzar por facer unha pregunta, e é a conta de que día se propón o Grupo Popular facer o cambio e, polo tanto, establecer esa data que non fora movible, porque eso sí que non o dixo. Ben, vexo que se comportan como un grupo que non é o habitual nos grupos que teñen certa tradición de goberno, como un grupo, polo que escoitei así de viva voz, bueno, pues, uns grupos así alternativos, minoritarios, que dice, bueno, nos facemos unha proposta, pero xa gobernan vostedes. É dicir, vostedes si gobernaran non saben si blanco ou negro. Vostedes propoñen, pero outro... A nos parecenos ben porque temos vocación de goberno e, polo tanto, de tomar decisións. Por favor, señora Mato, no está en el... Señora Mato, si no... a señora Mato quería intervir na moción, podía facelo. Silencio, señor Laje. Señora Mato, la llamo al orden. No está en el uso de la palabra. El señor Laje está en el uso de la palabra en este momento y no la está interpelando directamente. El debate lo ordeno yo y no le he dado... Señora Mato, segunda llamada al orden. No le he dado el uso de la palabra. Le ruego, por favor, mantenga silencio durante la intervención del portavoz. Si quiere usted solicitar el uso de la palabra, consideraré yo si es oportuno dárselo o no al terminar de hablar el señor portavoz del Grupo Socialista. Le ruego, mantenga silencio. Bueno, en calquera caso, non era a miña intención xerar ningún tipo de controversia destas características, pero que ninguén se violente por decir que non posicionarse dicindo cal dos 2 días retirarían. Bueno, eu simplemente constato que están moi alonxados da toma de decisións e, polo tanto, de ter que mollarse. Nós temos vocación de goberno e, polo tanto, sabemos que non podemos contentar a todos, porque eso significa tamén gobernar e tomar decisións. Polo tanto, esa proposta ao aire está moi ben, pero todo hai que decilo. Por certo, ten que permitirme, señora concelleira, a súa voceira, se quería intervir, tiña a posibilidade de facelo, defendendo a moción. En calquera caso, creo que, aínda que discrepemos neste asunto, creo que a defendeu razonablemente. Tampouco hai por que xerar este conflito. Habría que empezar por outro tema, que é por que se queren emendar a si mesmos.
porque, que eu recorde, esta decisión a tomou un alcalde que se chama Carlos Negreira. Digo, a decisión de sacar a festa do Rosario, quer dizer, que o PP se queira enmendar a sí mesmo está moi ben. Pero, bueno, eu creo que primeiro teñen que resolver vostedes as súas contradicións e despois, e tal, xa vemos cal dos 2 días hai que mover. Eu creo que trátase de, por respeto ás tradicións da cidade, de que blindemos, como aquí se dixo, tanto a festa do San Xoán como martes de Antroido. E vostedes, que aínda son goberno en Galicia, digo aínda porque hai unha temporalidade, poden tomar algunhas decisións. Poden convertir o San Xoán de forma perenne e permanente en festa autonómica. Dice a señora Gallego que tamén quere intervir. A este ritmo intervento do Grupo Popular. Agarde un momento. Eu entendo que o tema é intenso e trascendental, pero cando a súa concelleira estivo no uso da palabra, ningún dos restantes concelleiros ou concelleiras interrumpiu a súa intervención. Eu lle pedín a señora Mato, porque ademais ela continuaba a falar mentras eu estaba ordenando o debate, que por favor non interrumpira o voceiro do Grupo Socialista. Lle pido, señora Gallego, que non interrumpa, por favor, o voceiro do Grupo Socialista, nin a ningún outro concelleiro ou concelleira no uso da palabra. Creo que levamos 6 horas de debate aproximadamente, que o estamos levando ben, que estamos cun bo clima de respeto entre os concelleiros máis aló da intensidade do debate político en algunhas cuestións, pero o que non vou a tolerar é que se interrumpa a ningún concelleiro. Isto xa é xenérico, de verdad que avergónzame ter que pedirlle aos concelleiros da Corporación da Coruña que non se interrumpan, que respeten o uso da palabra dos demais concelleiros, aínda que non lles guste o que se está a dicir. Entón, por favor, non me fagan por terceira vez ter que interrumpir o voceiro para chamarlles a orden a vostedes. Grazas. Continúe, lle queda medio minuto, señor Laje. Minuto 14. Bueno, decíalles que, por respeto á tradición da cidade, penso que hai que blindar o San Xoán e o martes de Antroido. Non? Penso que estamos a falar de festas que teñen auténtico arraigo, que non se sitúan en ningunha temporalización, non estamos falando de rangos de idade, de identificación cun barrio, é extensivo ao conxunto da cidade, a identificación tanto co San Xoán como co martes de Antroido. Polo tanto, aínda que teño compañeiros e compañeiras que me insisten en que os felicite e que lle trasladen a felicitación ao señor Negreira, porque foi unha das mellores decisións. Me dicen, bueno, eu non sei se foi unha das mellores decisións que o Partido Popular sacara a festa do Rosario. O que sí creo é que teñen a posibilidade de contribuir, xa que están preocupados polo turismo, xa que están preocupados por moitas, teñen a posibilidade de contribuir, están no goberno autonómico, tomen algunha decisión, por certo, tomen algunha decisión por unha vez na vida que non sexa discriminar a cidade da Coruña e sexa apostar pola cidade da Coruña. Un festivo autonómico que aquí ten un impacto moi grande, porque aquí falaron do impacto económico, do que sucede no turismo. Bueno, creo que teñen a oportunidade de actuar en positivo, de ser positivos. E isto non ten nada que ver nin cas tradicións, nin cas religión. Ten que ver con actuar en positivo. Baten en ferro frío buscando unha confrontación en torno aos festivos locais. Creo que non debe de ser un elemento de confrontación. En calquera caso, dense conta de que si para vostedes que fora prioritario para o BNG a recuperación da Casa Cornide para a titularidade pública non lles parecía que fora moi relevante, pídolles que reflexionen si creen que o principal problema ou o primeiro problema que traen a un pleno ordinario, ao primeiro pleno ordinario do mandato, sesan as festas do Rosario. Creo que merece unha reflexión. Vamos a votar, lóxicamente, en contra desta proposta. Ben, moitas grazas, señor Laje. Rematou o debate, procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda rexeitada a moción. Para a seguinte moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o uso dos terreos portuarios, ten a palabra o señor Rodríguez para expoñer brevemente os motivos da urxencia da moción. Ben, boa tarde novamente. Todos temos escoitado nalgúna ocasión que o mañá comeza hoxe. Esta moción o que pretende é que o futuro da recuperación do uso do porto
pois efectivamente tamén xa unha realidade. Por iso, o contido da moción insta ao Goberno municipal a promover e tramitar ante a Autoridade Portuaria da Coruña pactar coa Autoridade Portuaria, no punto número 1, pactar coa Autoridade Portuaria a autorización de libre acceso peonil para determinados espazos nos peiraos de Transatlánticos, Batería e Calvo Sotelo. 2. A elaboración dun plan de usos para os eventos que se poidan desenvolver na esplanada do Parrote e a Marina, acordado polo Goberno municipal con veciños, comercio e hostalería. 3. A autorización do baño nunha zona acotada na ensenada do Parrote entre o Mirador do Parrote e o Castelo de San Antón, en condicións que garantan a seguridade e salubridade dos usuarios, que inclúa a instalación de gradas e, estacionalmente, unha plataforma flotante respectando e consensuando coa actividade marisqueira que se poida desenvolver na zona. 4. Proxecto de mellora na reurbanización de Marina Parrote, mantemento do espazo público e ampliación de zonas verdes. E 5. A convocatoria da Comisión de seguimento dos convenios urbanísticos sobre o futuro dos terreos portuarios para a revisión dos mesmos e a súa adaptación ao contexto actual antes de que remate o presente ano. Moitas grazas. Procedemos á votación sobre a urxencia desta moción. Votos a favor. Iniciamos o turno de intervención, señor Rodríguez. Ben, a día de hoxe, os peiraos de Batería e Calvo Sotelo están en condicións de ofrecer xa á cidade a oportunidade de abrir novos usos ao desfrute común nunha superficie que supón, para hacernos unha idea, 4 veces a que ocupan os xardíns de Méndez Núñez. Sabemos que oporta un espazo de traballo, suxeito á súa propia normativa, pero isto pode ser perfectamente compatible coa primeira das propostas da moción, a recuperación en condicións que garantan a seguridade de todos do acceso peonil para determinados espazos nos peiraos de Transatlánticos, Batería e Calvo Sotelo. Sería unha boa forma de que Cidade e Porto recuperaran a normalidade da súa relación a través do paseo, como os que xa temos certa idade nos lembramos hai moitos anos. Mesmo na prensa de Antonte, o Goberno local falaba logo do noso anuncio desta moción que este proceso pode empezar este mesmo ano e debe culminar coa apertura completa dos devanditos peiraos no 2021. Ben, no Grupo Popular celebramos que unha vez máis o Goberno faga súa outra proposta incluída no noso programa electoral. Non me deterei a anuncialas, pois en 3 minutos é certo que non me daría tempo a enumeralas todas. Sigan vostedes por ese camiño, van ben, por nós ningún problema e, por suposto, ante calquera aclaración que estimen convinte, non dubiden en chamarnos que os atenderemos gustosamente. Instamos tamén a consensuar un plan de usos da esplanada do Parrote e a Marina previamente acordado polo Goberno municipal con veciños, comercio e hostalería, posto que estamos a ver como se desenvolven usos que están a afectar e deteriorar a zona. Tamén solicitamos a elaboración dun proxecto de mellora da reurbanización e o incremento de zonas verdes. Entendemos que chegou o tempo de proteger esa zona regulando o uso e de mellorala con novos elementos que axuden aínda máis ao seu disfrute. Tamén vimos este verán de asistir tras a colocación de sinais que advertían da prohibición do baño na ensenada do Parrote, como o actual do Goberno permaneceu inmóvil en lugar de tentar tramitar ante a Autoridade Portuaria unha autorización que rescatara aos bañistas da ilegalidade e permitira o baño tal e como tradicionalmente se veu facendo nesa zona. Basta con acotala con bollas, acreditar que a auga é apta para o baño e establecer medidas de seguridade oportunas, o que sen dúbida contaría con un amplio respaldo dos usuarios e veciños. Daí a nosa proposta, que inclúe tamén a autorización para a instalación de gradas e con carácter estacional dunha plataforma flotante para ocio e deporte, sempre respectando e consensuando esta actuación coa actividade marisqueira que se poida desenvolver. Sorprendeume que esta mañá tamén defendía a posibilidade do baño o señor Varela en unha das súas mocións cando realmente eles foron partícipes da colocación desas sinais que prohibían ese baño. Todas as propostas son viables e instamos ao Goberno a que promova a súa autorización ante a Autoridade Portuaria, pero este proceso debe ir necesariamente acompañado da revisión dos convenios asinados no ano 2004 co fin de adaptalos á realidade actual e incorporar aos mesmos os compromisos acadados no protocolo do 2018, co fin de garantir, por un lado, a titularidade pública dos peiraos de Batería, Calvo Sotelo e os terreos que ocupa a Solana evitando a súa poxa, achegando a tal fin a Xunta máis de 20 millóns de euros. Garantir,
Por outra banda, o financiamento sen achega económica por parte da Autoridade Portuaria dos 140 millóns de euros necesarios para a finalización dos accesos ferroviarios a Punta Langosteira. Isto é totalmente imprescindible para a culminación do proceso de traslado da actividade portuaria ao porto exterior. Por iso, instamos tamén a convocatoria desa comisión con ese obxectivo. Xa pasou o tempo das consultas que custan €500.000 e non levan a ninguna parte. Xa pasou o tempo de calar ante proxectos de orzamentos xerais do Estado que o único que fan é agraviar a nosa cidade respecto de outras. É o momento de que o Goberno municipal se comprometa na defensa da cidade, que é o futuro da mesma. Por iso confiamos en contar co seu apoio. Máis nada, moitas gracias. Grazas, señor Rodríguez. Polo Grupo Mixto Ciudadanos ten a palabra a señora Martínez. Bien, recordar que aún siguen en litigio la titularidad de los muelles Calvo Sotelo y Batería, aún no han pasado a ser bienes patrimoniales del Estado, aún son de dominio público portuario estatal. Técnicamente, a día de hoy, el Ayuntamiento no tiene plenos derechos de uso sobre ningún suelo portuario. Puede negociar con la autoridad portuaria los usos, pero siempre pasando por ellos, por la autoridad portuaria. Así pues, desde el punto de vista técnico, clasificación del suelo o incompatibilidades del tipo que sea, no hay ninguna limitación clara que impida plantear nada de lo expuesto en ninguno de los puntos de la moción. Se puede negociar y los técnicos de Puertos del Estado podrían dar el visto bueno. Otra cuestión es lo que quiere la ciudad. La gente quiere esa zona de baño en el Parrote. La ciudad quiere accesos puntuales para recorrer determinadas instalaciones portuarias, reurbanizar Marina Parrote. Fue el Gobierno del PP el que dio el visto bueno al proyecto del que disfrutamos hoy en día los coruñeses, y ahora proponen cambios. Son muchos los coruñeses a los que no les entusiasma lo que se hizo en su día en el Parrote, una zona con muchísimo potencial, de las más atractivas de la ciudad, por haberla inundado de hormigón y farolas de acero que hacen daño a los niños que se cortan. Por su ubicación, la más resguardada de la ciudad de los vientos del nordés, que nos castigan prácticamente 300 días al año, de ahí el nombre de La Solana, se debería haber hecho algo que permita disfrutar del sol y la sombra, algo más verde y en la que se mezclase mejor el ocio y los servicios de hostelería. Un concurso de ideas de arquitectura brillantes podría darle una vuelta, pero es un proyecto que casi se acaba de ejecutar y pues no vemos ahora una prioridad para la ciudad rehacer nada nuevo ahí, cambiar lo nuevo cuando hay muchísimas necesidades aún viejas en esta ciudad. Es decir, creemos que hay otras prioridades antes de reurbanizar esta zona. Sí es prioritario defender unos accesos terrestres mejores al puerto interior, conectar mejor el puerto interior con el exterior, definir el plan de usos de esos espacios con la autoridad portuaria nos parece fenomenal. En cualquier caso, no nos parece una moción descabellada, pero habría que establecer una lista de prioridades para la ciudad y esta quizás no estaría entre las primeras. En cuanto al baño delante de La Solana, sí es fundamental chequear que la calidad de las aguas sea apta para el baño, se puede hacer, y que la autoridad portuaria habilite una zona para el habitual baño de las personas que llevan años haciéndola. Vamos a esperar a la enmienda, que hay una enmienda en este punto, para saber, para definir el voto. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí. Ben, eu creo que con esta moción e incluso en algúns casos con algunhas das emendas o que se quere dar son pasos de xigante cando hai que dar aínda outros pasos primeiro. Para comezar, podemos falar do caso dos xardíns da Mariña e do Parrote, onde eses terreos onde o Concello da Coruña puxo millóns e millóns de euros endebedándose durante o goberno do señor Negreira, eses terreos aínda non foron definitivamente cedidos ao Concello da Coruña. Eses terreos onde o Concello da Coruña obrou e pagou obras aínda non están cedidos ao Concello da Coruña. E queremos agora poñernos a falar coa autoridade portuaria para que nos ceda ou para que nos deixe acceder a outras zonas do porto. Ben, eu creo que hai que ir resolvendo as cousas pouquiño a pouco, non? Primeiro resolvamos o tema dos xardíns da Mariña e do Parrote. Por certo, unha obra que agora parece como que son vostedes quero ver ou creo ver na súa moción, son vostedes críticos, non? Porque falan de mantemento do espazo público e ampliación de zonas verdes. Esas zonas verdes tan insignificantes hoxe en día na Mariña son responsabilidade do Partido Popular e do goberno do señor Negreira, que aprobou e visou e fomentou un proxecto que se cargou unha cantidade importante de árbores que tiñan ademais un porte impresionante e
e moitos anos de antigüidade, destruindo ademais 2 edificios de moito interese como foi o de Sanidade Pública e o de Turismo, etcétera, etcétera. Son vostedes responsables dese proxecto, por lo tanto, bueno, pues non está mal tamén facer algo de crítica, non? É dicir que aí falta espazo público ou hai que manter ese espazo público e ampliar as zonas verdes. En todo caso, nos creemos que esta moción e tamén, nalgúns casos, as emendas dan un paso de xigante por riba dunha cuestión fundamental que é a revisión dos convenios de 2004 que aínda non se executou e que aínda non se revisaron eses convenios de 2004, seguen absolutamente vixentes. Temos a cuestión da condonación da débeda, que eu creo que non pode ser eludida en ningún caso, porque sabemos que en Valencia ese acordo está vixente. Temos que procurar que para a Coruña iso non sexa unha discriminación e, polo tanto, teñamos o mesmo trato que en Valencia, conformemos o consorcio e o que sexa necesario, tal e como levamos no acordo co Partido Socialista, e poñámonos a traballar paso a paso nestas cuestións, non, que quedan aínda pendentes antes de intentar coller atallos que eu creo que non teñen sentido, polo menos de momento. En canto á autorización do baño, se estuda e se fai axeitadamente, se estuda se é correcto o baño aí, se hai vigilancia, etcétera, etcétera, somos totalmente partidarios de que se siga utilizando unha zona que é de desfrute para toda ou para moita veciñanza da nosa cidade. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Por parte do Grupo da Marea Atlántica, señor Varela. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, teño que dicirlles, señoras e señores do PP, que eu creo que esta moción merece un monumento ao cinismo. Eu non entendo como poden formular unha moción con estes antecedentes e con esta parte conclusiva co que sucedeu neste Concello nos últimos 4 anos. E algúns de nós estábamos aquí, fomos de alguma maneira, participamos de todo o que sucedeu ao redor do Porto. E lles vou a poñer 2 exemplos, dos que ademais vostedes foron protagonistas. Por un lado, a sinatura daquel acordo do presidente da Xunta de Galicia co presidente da Autoridade Portuaria e o de Portos del Estado, no que alguén se esqueceu do alcalde desta cidade, non sei se lembran. Bueno, o alcalde desta cidade, o señor Xulio Ferreiro, non foi invitado a ese acordo cando levábamos negociando 2 anos co Ministerio de Fomento esa firma dun protocolo de colaboración. Esa foi a primeira. E despois, señora Mato, teño que recordarlle, porque compartíamos con Consello de Administración, o seu voto a favor da privatización da Solana. De eso non falan na moción. Voto a favor, por outra parte, xa sei que dirá que había uns informes xurídicos que justificaban ese voto a favor, pero que o seu voto a favor da paralización da Solana despois da presión cidadana foi cos mesmos informes xurídicos. Bueno, pois esas cousas, esas 2 imaxes, esas 2 fotografías non aparecen na moción. Dende logo, con este ton, nos votaríamos en contra. Por fortuna, negociamos efectivamente a proposta do Partido Socialista unha emenda de sustitución na que incorporamos unha serie de cuestións que nos parecían imprescindibles e, se finalmente esa emenda se aproba, votaremos a favor da moción. Entre esas cuestións, como decía a señora Beira, e coincidimos plenamente, pois a solicitude da condonación da débeda, que é unha das cuestións, esos consensos que se foron xestando non sin dificultade durante o anterior mandato, pois entendíamos que tiñan que estar incorporados a calquera moción que teña que ver co Porto. Como lles decía, a solicitude da condonación da débeda, o compromiso do investimento para o acceso ferroviario a Punta Langosteira e a constitución dese consorcio público que garanta a titularidade e a xestión pública dos terreos. Incorpora tamén esa emenda unha mención á comisión especial que se constituiu esta semana sobre o bordo litoral, na que pretendemos darlle continuidade nun clima de consenso como que fomos conseguindo durante o anterior mandato. E eu quero recordarlles como empezou o mandato con respecto á cuestión do Porto e como rematou. Pois darlle continuidade a todo ese traballo que fomos elaborando durante o anterior mandato e aos consensos políticos conseguidos que xa citei, non? Pero tamén a todo o traballo técnico que se foi elaborando durante o anterior mandato, especialmente o do concurso de estrategias de transformación para o borde litoral, que creo que foi un concurso con moitas ideas de futuro, en cuxo xurado participaron
todas as administracións con competencias, eu creo que eso foi un gran logro deste Concello, todas as administracións con competencias na cuestión portuaria e todos os grupos deste pleno. Bueno, algúns deles aínda non estaban, pero os que estaban participaron dese xurado. E foi un traballo, ademais, valorado por máis de 700 persoas desta cidade que votaran no proceso participativo. Xa estou rematando, eu quería, porque aquí a xente, bueno, ten moita facilidade para colgarse medallas, pero vostedes, señores e señoras do Partido Popular, participaron dese xurado e recordarán que o proxecto máis valorado do concurso propoñía o Parrote como zona de baño e propoñía a apertura a curto plazo dos muelles de Batería e Calvo Sotelo. Polo tanto, bueno, eu non vou a decir se copiaron ou non copiaron propostas de outras persoas, pero, bueno, ese concurso foi previo ao seu programa electoral. É igual, o importante é que desenvolvamos entre todos e transformemos o futuro que se pensara cos convenios do 2004 para os terreos portuarios e, dende logo, nos faremos todo o que este na nosa man para seguir avanzando na liña que estaba marcada. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Por parte do Grupo Socialista, ten a palabra o concelleiro señor Díaz Villoslada, como en anteriores mocións, e igual que se fixo co resto dos grupos, dado que consta presentada esta presidencia unha enmenda a esta moción, temos a oportunidade de ler primeiro a enmenda se considera oportuno e logo consumir a súa quenda de 3 minutos. Sí, grazas, señora presidenta. Pola nosa parte, polo noso Grupo Municipal Socialista, presentamos esta enmenda de sustitución, logo terei a ocasión de explicar a razón de ser, para instar ao Goberno Municipal, antes de que remate este ano 2019, a establecer coa Autoridade Portuaria un grupo de traballo permanente para a planificación e xestión das relacións Porto-Cidade que recolla e traslade o traballo realizado no da Comisión Especial de Borde Litoral e, entre outras cuestións, aborde os distintos puntos que veñen a continuación, que podo correlacionalos para non estenderme máis na presentación, na exposición e explicación do porqué desta emenda e, sobre todo, tendo en conta o parágrafo que en boche quero suliñar que nos gustaría que pasara a ser o parágrafo final para que este grupo de traballo establece, ademais, as bases estratégicas a formular a Portos del Estado, Ministerio de Fomento e Xunta de Galicia para acordar a integración final na cidade dos espacios portuarios interiores que sexan obxecto de desafectación polo traslado progresivo da súa actividade ao porto exterior. Se lle parece, despois, ahora, a explicación dos puntos que están comprendidos na emenda. Sí. Sí, sí, por suposto. Canto tempo precisan? 5 10 minutos? Ben, pois facemos un receso de 10 minutos. Grazas.
Ben, tras o receso reanudamos a sesión. Coméntame o concelleiro, señor Díaz Villoslada, que parece ser que hai un acordo respecto da enmenda, entón lles propoño que, dado que a enmenda é presentada polo Grupo Municipal Socialista, proceda o señor Díaz Villoslada a lectura da mesma e despois abriremos unha quenda de intervencións extra para que cada grupo municipal expoña pois as súas achegas ou aportacións á enmenda feita. Mais que nada, por tentar de alguna maneira desenvolver o que estamos falando extraoficialmente, que debería de ser un acordo de funcionamento interno deste pleno, pero que aínda efectivamente non nos deu tempo a ratificalo, por decirlo de algún xeito, pero o que sí que entendo, pola miña experiencia como parlamentaria, a experiencia de moitos dos aquí presentes neste pleno tamén como parlamentarios, é que o propoñente, o grupo propoñente, o que decide se acepta ou non acepta unha emenda, evidentemente, e se hai un debate sobre a mesma, quen asume esa emenda é quen debería darlle lectura. Hai unha oportunidade no funcionamento no regulamento do pleno onde efectivamente os grupos poden facer a lectura das emendas que presentan. Se fixo a lectura da emenda que presentou o Partido Socialista, non estábamos de acordo no seu conxunto, fixemos un debate, chegamos a un acordo e eu creo que asumilo o propoñente, quen debe de darlle lectura a ese acordo é o propoñente. Esa miña interpretación, ben é certo que non está, legislado ou regulamentado en ningún sitio, pero creo que, a mi entender, como experiencia como parlamentaria, estou convencida que no Congreso dos Diputados tamén é así, que me corrixa o portavoz e o voceiro do BNG, debería de seguirse mantendo así. Sobre todo, se o grupo propoñente acepta a emenda. Se non a aceptara, evidentemente, faise outra cousa. Ben, señora Martínez, quería dicir algo. Pensei que levantara o brazo. Señor Villoslada, a vista do manifestado pola voceira do Grupo Popular, ten algún inconveniente en que, por analoxía, se aplique a práctica parlamentaria con carácter excepcional neste pleno? Non, non tería ningún inconveniente a reservas de que como vendía a portavoz do Partido Popular, non hai unha regulación municipal neste sentido e pode ser por analoxía aplicable pois outras prácticas parlamentarias que coñecemos. É unha cuestión meramente práctica, señora Mato. Como hai que darlle lectura a un texto que teño redactado sobre o acordo que tomamos ahora inmediatamente, o lle dou eu lectura, pero simplemente por darlle lectura, vostede ten a posibilidade, como o señor Varela, que tamén aportou cuestións para mellorar o texto non da emenda, sino da moción que finalmente vai a sair adiante, pois sería máis práctico que eu lle dera lectura, senón teríamos que parar 5 minutos, darlle unha redacción que teéramos que revisar e logo facer pola súa parte. Pero, bueno, como dispoña a presidencia deste pleno. Presidenta. Desculpen un minuto que estou a consultar co secretario cal é a decisión máis axeitada ao regulamento interno e ante a ausencia do mesmo neste punto. Sí, señor Varela. Comentaba o señor Villoslada que ante a cantidade de apuntamentos que se fixeron, e ademais aportes tanto do Partido Popular como da Marea Atlántica, a miña humilde opinión é que quizáis forse máis operativo que alguén redacte as notas que ten tomado o señor Villoslada mentras discutimos outras mocións e despois votemos a
a moción definitiva, unha vez que a vexamos, non? Quero dicir que sería máis cómodo que pudésemos ter a redacción definitiva. Lo que es obvio es que tiene que estar un texto perfectamente redactado para ser votado. Si el texto no lo está, pues deberían redactarlo y someterlo a votación únicamente en ese momento. Yo es que creí que el texto ya estaba finalizado. Otra cosa es que luego ese texto redactado, pues los grupos en su caso puedan explicar las aportaciones que han efectuado al mismo y luego ya es irrelevante que sea la propia proponente de la moción, según el sistema parlamentario, si quiere que explique el conjunto, pero cada grupo tiene derecho, entiendo yo, a posicionarse y explicar aquello que ha aportado, si es fruto de varias aportaciones, y luego todos los grupos a conocer el contenido concreto de la enmienda que van a aprobar. Ben, pois, dado que ten que resolver a presidencia, neste caso resolvo o seguinte, que por parte dos servizos municipais se proceda á redacción dese texto e se poña a disposición de todos os grupos municipais para a súa lectura. Unha vez que teñamos ese texto formalizado, abriremos unha quenda na orde seguinte. O primeiro turno será para a señora Mato como propoñente da moción, tamén 3 minutos, e despois seguiremos a orde habitual para que os grupos se posicionen sobre o novo texto, expliquen se queren as súas achegas ou o sentido do seu voto. Esta é a decisión. Mentras tanto, pasamos á seguinte moción do Partido Popular. Previamente, por favor, lle pido ao señor Díaz Villoslada que facilite o texto o coordinador xeral municipal que se atopa no pleno para... Ella autorizo se quere sair para redactalo. Ben, pois pasamos daquela a terceira última moción do Grupo Municipal Popular relativa ao Plan Integral para a zona de Orzán Pescadería. Ten a palabra a señora Mato. Pois moitas gracias para justificar a urxencia desta moción. Vou expoñer os puntos propositivos que presentamos, que é instar ao Goberno Municipal a elaborar e poñer en marcha de xeito prioritario un plan integral na zona de Pescadería Orzán, con intervencións de carácter social, económico, comercial, cultural e con vistas a acadar así tamén a revitalización deste barrio. O primeiro para que incluya a recuperación do espacio público, como punto 1, que será a través de poñer en marcha unha campaña específica de eliminación de pintadas e limpeza intensiva e mantemento das rúas, e tamén a acometer a humanización das rúas como a Calle Vista, a Rúa Vista e San Andrés. O segundo punto vai vencellado á seguridade cidadá, para facer cumprir as ordenanzas e legislación vixente en materia de control do horario de peche dos locais de hostelería, así como a ordenanza sobre a concentración da xente nas rúas nun espacio público, e tamén recuperar a policía de barrio e intensificar a súa presencia de xeito continuado no barrio ao longo de todo o día. Como terceiro punto, a dinamización necesaria que ten o sector do comercio e o sector da hostelería desta zona, deste barrio, cun apoio específico para o desenvolvemento das actividades que plantexen relacionadas, insisto, co comercio e coa hostelería. E o cuarto punto, que é a proposición a rehabilitación e revitalización a través de aprobar unha declaración de zona resurbe definida na actual Lei de Rehabilitación e adaptar o PEPRI ás ordenanzas existentes para favorecer accións de rehabilitación arquitectónica, promover axudas a propietarios de vivendas para incorporalas ao parque de aluguer ou venta e programar eventos mensuais de carácter cultural, comercial, artístico, social, económico que contribuyan tamén á dinamización do barrio. Esos son os puntos propositivos desta moción. Ben, votamos sobre a urxencia da mesma. Votos a favor da urxencia. Se inicia a quenda para a defensa. Bueno, pois a verdade é que antes de comenzar na profundidade deste debate, desta proposición, e que temos que recoñecer que é unha tarefa non sinxela, eso sí que está clarísimo. A min gustaríame dirixirme directamente á bancada do Partido Socialista e, sobre todo, lembrar unha canción de Presuntos Implicados que decía «Ai, como hemos cambiado». E poderíamos decirlo incluso tamén para a bancada do Partido Popular, non? Porque daquela, cando se propoñía por parte do Partido Popular suprimir o festivo de Rosario, pois o Partido Socialista defendía a ultranza que se mantivera esta festividade.
Pero, bueno, efectivamente, como di a canción, como hemos cambiado. E agora copian, unha vez máis, distintas medidas do Partido Popular, entre elas tamén esta que hoxe presentamos. Foi este grupo o que durante os 4 pasados anos, a última legislatura, denunciou reiteradamente, e só este grupo, o estado de abandono no que estaba a cidade. Fomos os únicos daquela, e daquela considerábamos importante que se desenvolvera un plan de choque, daquela e agora mesmo, seguimos a considerar que é un plan prioritario. Por certo, un plan de choque non é un plan de limpieza, é un plan multidisciplinar. Xa levan 80 días dende a constitución do goberno, é verdade que temos moitas declaracións de boa, moitas boas palabras e ningunha boa acción, volvo a decir, moitas boas palabras e ningunha boa acción. E dentro do Partido Popular entendemos que urxe, e ademais moito, facerlle fronte a esta realidade que lle preocupa a todos os coruñeses en todos os barrios. E volvo a decir, non se trata de barrer, non se trata de quitar malas hierbas, se trata de formar brigadas multidisciplinares que permitan levar adiante un plan de choque real. A falta de mantemento sigue a ser un clamor en toda a cidade, pero é certo que hai barrios que, ademais da limpieza e do mantemento, precisan tamén dunha actuación de goberno aínda se cabe máis contundente. Estoume a referir a un dos barrios neurálxicos da nosa cidade, que é Orzán Pescadería, unha zona que coincidirán comigo en que pola súa ubicación é un dos escaparates desta cidade e, lamentablemente, é un pésimo escaparate desta cidade, non só polo estado da súa suciedade, das pintadas e dos edificios en ruínas. Un pésimo escaparate que, ademais, suma nos últimos tempos demasiados episodios de actos violentos, con liortas que empezan a ser continuas, con incidentes como o que lamentamos profundamente ocurriu este fin de semana, con 2 feridos por arma blanca nese barrio. Nas 4 xuntanzas que mantivemos ca Asociación de Veciños no último ano, nos din que efectivamente non detectan que haxa un seguimento nin control da zona, que non detectan que se estea a facer cumplir a normativa do ruido, a normativa das concentracións das persoas na rúa, e tamén din que hai algúns locais que son altamente conflictivos. E isto ocurre, señorías, visualícenlo, membros do goberno e demais, visualícenlo, ocurre 6 de cada 7 días da semana. 6 de cada 7 días da semana cos veciños dun barrio que vai dende a Praza de Pontevedra ata case a Rúa do Hospital non poden dormir. E o que é peor, non que non podan dormir, é que ás veces, cando salen da súa casa, salen con moito medo. E isto é inaceptable para unha cidade como a da Coruña. Por todo isto, señora Rei, o que estamos convencidos é que non teñen culpa os propietarios dos locais de hostelería, alo menos non a inmensa maioría. Moitísimo menos, e que quede claro, meridianamente claro, non ten culpa a mocidade, unha mocidade que é responsable e cívica, excepto algúns, pero que non se pode, evidentemente, xeralizar. A falta de convivencia entre o ocio nocturno e o descanso da veciñanza e a falta de seguridade non son responsabilidade dos propietarios dos locais e dos veciños, é responsabilidade deste goberno. E isto non se arranxa sentando nunha mesma mesa e enfrontando nunha mesma mesa aos veciños por unha banda e aos hosteleiros por outra banda, porque iso o único que fai é agrandar, si cabe, máis a ferida, e isto é o único que fai é decir quen é bo e quen é malo. Quen ten a obriga de limpar a cidade é o goberno municipal. Quen ten a obriga de ter as instalacións públicas da cidade cun mantemento aceitado é o goberno municipal. Quen ten a obriga e a capacidade e a autorización de exixir o cumprimento das ordenanzas en materia de ruidos e de peches de locais é o goberno municipal. Vostedes, o goberno, son os xefes da policía local e, polo tanto, poden, evidentemente, decidir tamén por onde debe estar a policía local. E vostedes é quen pode apoiar decididamente aos propietarios de vivendas para a súa rehabilitación e tamén poden apoiar ao comercio e a hostelería para a súa dinamización. E, polo tanto, precísase de unha actuación non de limpeza, sino de integral que incluya limpieza, eliminación de pintadas, mantemento, incremento da policía de barrio, rehabilitación e apoio á dinamización do comercio. Moitas gracias, presidenta.
Grazas, señora Mato. Ten a palabra a voceira do Grupo Mixto Ciudadanos, señora Martínez. Bien, con los protagonistas de esta moción, con los vecinos del barrio del Orzán, en Ciudadanos tenemos una especial sensibilidad. Hemos estado con ellos en varias ocasiones, les hemos escuchado y nos parece muy lamentable la situación que están viviendo desde hace ya muchos años, pero especialmente agravada en estos últimos. Los vecinos del Orzán nos han contado que incluso no se atreven a denunciar en algunos casos por miedo a represalias. Nos han trasladado que sienten que les han robado el derecho al descanso y es necesario actuar. Las recientes sanciones que se han aprobado para locales de este barrio son necesarias para concienciar de que las normas cívicas son para todos, pero hacen falta muchas más. Quizás elaborar un plan integral lleve demasiado tiempo, un tiempo en el que estos vecinos seguirán padeciendo todas estas molestias, por lo cual creemos que además de la elaboración de ese plan integral debe de haber una actuación inmediata también en vigilancia, limpieza y control del exceso de ruido. Apoyamos pues la moción y le pedimos al Gobierno que actúe previamente a la elaboración de ese plan. Grazas, señora Martínez, polo Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Sí, en primeiro lugar, gustaríame sinalar que, para non esquecerme, que o sentido do voto do Bloque Nacionalista Galego nesta moción vai ser a abstención, non porque non esteamos de acordo, evidentemente, con que haxa que coidar a pescadería ou con que, efectivamente, hai un problema de ruido nesta zona, porque o sabemos, porque é unha realidade e, ademais, porque xa ten vido en varias ocasións persoas que, ademais, están na Asociación de Veciños a este salón de plenos a explicarnos cal era a súa situación e porque, ademais, durante a campaña electoral nos reunimos con eles, explicaronnos a súa circunstancia, ademais, comprometémonos a que, pois, se gobernásemos a cidade, esas foron as nosas palabras no seu día, faríamos cumplir efectivamente as ordenanzas de ruido, porque non hai máis que facer cumprir as propias ordenanzas de ruido, e como lles dixemos iso, evidentemente non imos votar en contra da moción, ímonos abster porque no punto cuarto, no que fala de rehabilitación e revitalización, fálase de aprobar a declaración como zona rexurbe definida na actual Lei de Rehabilitación e adaptar o PEPRI as ordenanzas existentes para favorecer accións de rehabilitación arquitectónica. En pura coherencia, o BNG non pode apoiar unha moción que recolla isto porque nós no Parlamento de Galiza, como Bloque Nacionalista Galego, votamos en contra da nova Lei de Rehabilitación, da que sae esta idea do rexurbe e en pura coherencia non imos contradicir aquilo que fixemos no Parlamento galego. Evidentemente, estamos de acordo con as outras cuestións que se recollen na moción, en particular coa humanización de rúas como Santo André. Evidentemente, se o Bloque Nacionalista Galego impulsou no seu día a remodelación do tramo final ou do tramo inicial, mellor dito, de Santo André, evidentemente estamos de acordo con humanizar o resto da rúa. Foi o propio Partido Popular quen decidiu quitar ali o carril bus porque dicían que estaban matando o comercio e resulta que non era o carril bus que mataba precisamente o comercio de Santo André. Foi tamén o Goberno bipartito quen fixo as últimas actuacións no espazo público dentro da propia pescaría. Polo tanto, estamos de acordo co inigualable deste espazo, porque un espazo inigualable non é que sexa un escaparate da cidade da Coruña, é que por aí entrou a modernidade e o modernismo na nosa cidade no século XVIII cos primeiros edificios de Rei Pedreira, sendo unha rúa, ademais, a de Santo André, que é inigualable. Non hai unha rúa en Galiza como a de Santo André de ancha, con eses edificios tan valiosos arquitectónicamente, polo tanto, hai que coidala. Estamos absolutamente convencidos, tamén por unha cuestión patrimonial e por unha cuestión de valor do noso, pero tamén, evidentemente, porque ten que ser non un escaparate, senón un lugar para vivir, un lugar onde a xente tamén poida descansar. Entón, pola salvidade da cuestión do rexurbe e do noso voto no Parlamento Galego acerca da Lei de Rehabilitación, ímonos abster nesta moción. Moitas grazas, señora Beira. Por parte do Grupo Municipal da Marea Atlántica, señora García. Sí, antes de entrar no tema en cuestión, me gustaría confesar que estou en estado de shock
dende que este pleno tumba a declaración de emerxencia climática precisamente agora coa que está caendo. Ou seja, acabamos de pasar realmente pois, unhas semanas de extrema emerxencia coa declaración de incendios forestais en medio planeta. Agora mesmo está habendo chuvias torrenciais no Mediterráneo e aquí me atopo na Coruña con que o pleno tumba a declaración de emerxencia climática cando o Grupo Popular, por exemplo, empeza a falar de cambio climático e remata falando de limpeza viaria. Eu creo que iso exemplifica realmente o que é a concepción do Grupo Popular de conservación da natureza en nas filas do Partido Socialista, ao contrario do que fixo a cidade de Vigo, que declarou a emerxencia climática, pois a tumban considerando que as peticións que se fan pois non teñen repercusión no eido local. Eu agardo que sexa realmente que consideran que os posicionamentos que están defendendo son certeros, e non me gustaría interpretalo a lea política típica do pleno, porque es que en realidade eu creo que o chamado que se nos está facendo é claro, eu creo que é xusto e que realmente é o momento de que as administracións actúen e poñan os medios que teñen que poñer para abordar un problema destas dimensións. Entonces, bueno, dito isto, paso a falar do asunto que nos incumbe, dicir que a Marea Atlántica se vai a abster na votación desta moción porque, efectivamente, compartimos as peticións que se están facendo dende a Asociación de Veciños de elaborar un plan integral que rehabilite e dinamice o barrio do Orzán. No mandato pasado se levaron a cabo diferentes medidas, pero o que se nos parece é bastante incoherente que se solicite con esa vehemencia dende o Partido Popular cando ten unha traxectoria de promesas incumplidas que realmente poderían encher os anuarios. Pasando revista a este tema, miraba como Feijóo en 2016 propuña a compra de edificios no barrio de Orzán con vista a súa rehabilitación. No ano 2017 volvía a prometer a compra de edificios no barrio de Orzán de cara a súa rehabilitación. Estamos en 2019, xa acabando, seguimos en ver realmente en que consiste esa rehabilitación que promove o Partido Popular dende a Xunta, que hai que decir, é unha das administracións con maiores competencias en rehabilitación, pero aquí na cidade a verdade é que nos temos sentido bastante sós. Efectivamente, é necesario levar a cabo, e dende o mandato anterior se levaron a cabo medidas de rehabilitación, xa non só no barrio de Orzán, senón en toda a cidade, moitas veces en solitario por parte do Concello, se levaron a cabo plans especiais de limpeza que tamén pasaron polo Orzán, algunhas medidas específicas para a retirada de pintadas tamén explícitamente para Orzán, o Festival de Ruarte de Arte Urbana no barrio de Orzán precisamente, se levou a cabo medidas de control tamén a través da policía local. Hoxe precisamente sae na prensa o número de expedientes sancionadores que se iniciaron e simplemente decir que nós sí que creemos na mediación e creemos que ese proceso de imposición de sancións debe ser o último paso cando xa se esgotan outros. Creemos no proceso de mediación porque nós o experimentamos precisamente con eses infractores multireincidentes de pintadas vandálicas. Realmente se emprenderon procesos de mediación protagonizados pola policía local e deu como resultado que dos 7, 8 persoas identificadas, 6 se comprometeron a levar a cabo medidas de resarcir o dano e de cesar na súa actividade, digamos, de pintadas non desexadas. O sea que sí que abogamos por ese proceso de mediación e creemos que é un camiño, dende logo, a explorar e a intentar. Grazas, señora García. Por parte do Grupo Municipal Socialista, señor Laje Tuña. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, vexo que aquí sempre hai un primeiro turno no que nese caixón desastre cada un fala do que lle parece oportuno. Podese falar do cambio climático, aínda que estemos a falar dun plan integral, dunha proposta do outro grupo fala do Rosario porque lle quedou algo antes sin falar, desmerecendo ou intentando desmerecer a unha compañeira de grupo que eu creo que defendeu, aínda que non este de acordo, bastante ben a súa moción. En calquera caso, habrá tempo para debatir máis veces. Non pasa nada. Espero que a alusión, señora Mato, que fixemos ao señor Negreira, ademais cariñosa, recordando de que foi el o que tomou esa decisión, non teña suposto ningún problema. En calquera caso, nunca é con ánimo de agresión, senón con ánimo de cordialidade. Si é certo que intentar que debates que se teñen producido volvan ao pleno para falar de emerxencia climática, o compromiso, e así o explicou a concelleira de Medio Ambiente, o compromiso con cambio climático, señora García, é un compromiso, eu creo que meridianamente claro e que ademais a señora Fontango deixou, con moita nitidez. Agora, hai que saber tamén que estamos no pleno da Corporación Municipal da Coruña. E eu xa sei que é moito mellor non falar destas cousas e facer así como que pase.
vir a falar de silvicultura e agricultura e gandeiría ecolóxica de proximidade, bueno, claro que todo o mundo pode mirar para o outro lado, ou decir que hai que vetar a bancos porque apoian proxectos con combustibles fósiles, ou decir que hai que montar algún chiringuito máis para que os piares fundamentales da democracia sexan a xustiza e a transparencia. Pois, hai un día en que tamén hai que decir que non vale todo, porque ao mellor na cidade da Coruña vir a falar de silvicultura ou de gandeiría ecolóxica é un pouco extemporáneo, non? É que ao mellor nunca llo dixo ninguén, pero que é extemporáneo. Por lo tanto, vamos a falar do plan integral, que eu creo que vai a ser moito mellor. Señora Mato, o que saudamos é positivamente e aplaudimos que unha boa parte das medidas que xa ten o grupo de goberno en marcha ou que ten previstas sexan recollidas na súa proposta. Parécenos ben. E, polo tanto, podemos concordar. Porque unha campaña específica que vostede fai alusión está contemplada xa e xa foi explicada en varias ocasións por parte da concelleira que se ocupa da materia. As humanizacións ás que fai vostede referencia, sin ir máis lonxe de San Andrés, foron explicadas polo señor Villoslada non fai moito tempo. A dinamización do sector de comercio e hostelería foi explicado nunha xuntanza por parte da señora alcaldesa que lidera este goberno. Todo o compromiso coa rehabilitación e revitalización da zona está dentro dos proxectos e das propostas que ten o goberno explicitado. Por lo tanto, non é difícil coincidir nesta declaración de intencións. A partir de aí, hai un mandato de 4 anos para desenvolver unha serie de medidas. Vostede quere chamarlle plan integral? Pois, evidentemente, sabe que as mocións non teñen valor xurídico, pero na parte emotiva, na parte declarativa e na parte de compromiso e de vontade política podemos coincidir. Cando é necesario facer estas accións é porque non están feitas. Por lo tanto, se non se fixeron, pois iremos dando paso en cada punto. Fíxese que incluso fai alusión á Policía de Barrio e eu explicaba con anterioridade que no momento en que haxa máis efectivos se podrá facer unha actuación máis intensa por parte da seguridade do Concello. Creo que hoxe demos unha boa noticia, que vamos a poder dispoñer antes de que remate o ano de 30 novos efectivos no corpo da Policía Local. Co cal, algo vamos avanzando todos, como cidade e como corporación, para ir mellorando a vida de todos os cidadáns. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, señor Laje. Procedemos, polo tanto, á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobada a moción. Temos xa o texto da anterior. Perfecto, pois daquela, tal e como expliquei antes, imos proceder a unha nova quenda de intervencións respecto á moción do Partido Popular sobre o uso dos terreos portuarios. Será de 3 minutos para cada un dos grupos. Por favor, axústense o máis posible o tempo, xa que a segunda vez que falamos desta moción. Señora Mato, cando queira. Bueno, pois moitísimas gracias. Como voceira do grupo asumo agora este novo turno de portavocía, agradecendo evidentemente ao concelleiro e tamén viceportavoz a súa intervención, pero posto que levei a negociación destos puntos que agora imos presentar, pois tomo a palabra. Non sin antes, señor Laje, decirlle que vostede non estaba reprimindo a señora Fontán, verdad? O señor Laje non está no pleno. Ben, alégrome ter a oportunidade de que unha iniciativa desenvolvida polo Partido Popular e presentada no primeiro pleno realmente con gran contido ordinario deste Concello vencellado, ademais, ao futuro da cidade,
teña todos os visos de que saia por unanimidade. É verdade que fixemos o esforzo de chegar a un acordo, pero o espírito do que plantexa o goberno do partido, perdón, o grupo do Partido Popular pois está totalmente reflectido nesta moción que agora imos coñecer. Creo que incluso, se cabe, tense mellorado, e o teño que recoñecer, polas aportacións que fixeron especificamente tanto o Grupo Socialista como o Grupo da Marea, porque efectivamente eu creo que é absolutamente procedente a creación dese grupo de traballo entre o Concello da Coruña e a Autoridade Portuaria, e tamén me parece máis procedente aínda, se cabe, a aportación feita, se non me trabuco, polo Grupo da Marea, vencellada á condonación da débeda que, por certo, o Partido Socialista rexeitou aquí noutros plenos, pero tamén, evidentemente, o compromiso por parte do Estado dese financiamento íntegro do tren a Punta Langosteira. Polo tanto, nesa espírito de boa cordialidade que temos, e sobre todo por poñer en valor esta iniciativa que trai o Grupo Popular, que nos creemos que é prioritaria para a cidade da Coruña, asumimos íntegramente esta emenda que temos negociado e que, tendo en conta pola miña banda, se a presidenta lle parece oportuno que todos coñecemos o texto, non faría lectura, nin creo que sexa necesario, máis alá do posicionamento de cada grupo, porque todos o temos diante e é bastante extenso. Moitas gracias. Ben, gracias a vostede, señora Mato. E a quenda da voceira do Grupo Mixto de Ciudadanos, señora Martínez. Sí, simplemente para utilizar el turno para decir la intención de mi voto, que será la abstención. Estamos totalmente de acuerdo con todos los puntos, salvo el 3, por el resto de cuestiones aprobadas en anteriores plenos municipales, entre los que se encuentran la solicitud de condonación de deuda. En nuestro caso no estamos a favor de la condonación de la deuda, con lo cual pues nos vamos a abstener. Grazas, señora Martínez. Por parte do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Non, señora Beira, perdón. Desculpe, señora alcaldesa. Ben, pois sinalar que finalmente desde o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor desta moción que finalmente é enmendada. Eu non comparto, señora Mato, que sexa o mesmo espírito. Eu creo que realmente está bastante máis matizado o resultado desta emenda, non? Recollendo cuestións que estaban no acordo de investidura e de mandato co Partido Socialista asinado polo BNG, como a condonación da débeda, o compromiso de investimento co tren a Punta Langosteira ou, efectivamente, pois a creación dun ente público que garanta a titularidade e xestión pública dos terreos, cousa que nos parece fundamental, e que ese é o paso que hai que dar a revisión dos convenios nesta liña. E só nos quedaría, porque queda aínda por tratar a cuestión da cesión dos xardíns da Mariña do Parrote, que eu creo que non podemos esquecer, e que tamén forma parte de todo o que foi a relación Porto-Cidade nestes últimos 4 anos, e que está aí aínda pendente. Pola nosa banda, como é algo beneficioso para a cidade, como recolle o espírito do acordado co Partido Socialista nese acordo de investidura de mandato, imos votar a favor. Grazas, señora Beira. Por parte do Grupo Municipal da Marea Atlántica, señor Varela. Sí, bueno, eu quero aproveitar a ocasión para congratularnos no nome do Grupo Municipal de que comecemos este mandato. Con respecto á cuestión do Porto, desta maneira. Eu creo que xa o dixen moitas veces no anterior mandato, que calqueira futuro para o Porto pasa polo consenso e o acordo entre todos os grupos municipais. E, bueno, que sexamos capaces hoxe de, a partir dunha moción que non era do agrado de todos, pois de consensuar outra completamente, modificada e que finalmente sexa apoiada pola gran parte do pleno, eu creo que é positivo. Ese consenso que intentamos traballar no anterior mandato será tamén, de alguma maneira, o que traslademos ou que intentemos trasladar a esa comisión
especial do borde litoral, non? Que, como decía, pois tentará dar continuidade ao traballo feito no anterior mandato, intentando construir en positivo. Efectivamente, na moción ou na emenda que presentou o PSOE faltaba unha serie de cuestións que nos parecían importantes, que finalmente se incorporan, especialmente a solicitude da condonación da débeda, o compromiso do acceso ferroviario a Punta Langosteira e a constitución dese ente público que garanta a titularidade e xestión dos terrenos. Polo tanto, pois estamos de acordo finalmente con esa moción. Eu xa para rematar, si quero tamén nomear e agradecer a implicación cidadana na cuestión do porto e da reivindicación dos terreos portuarios da cidade. Eu creo que esa implicación cidadana, esa presión, esa manifestación cidadana tivo moitísima relevancia, aparte do traballo que se fixo no pleno do Concello, tivo moitísima relevancia para que a folla de ruta que estaba marcada para os terreos portuarios que se marcou con esos convenios tan criticables no 2004, pois cambiara. E desa maneira, creo que tamén é de recibo agradecer e recordar esa implicación cidadana e decir que será imprescindible tamén para que o futuro dos terreos portuarios sexa un distinto ao que se pensou no 2004. Gracias. Grazas, señor Varela. Por parte do Grupo Municipal Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, pola nosa parte, mostrar a maior das satisfaccións de ter chegado a un acordo entre todos os grupos políticos, sabendo que o Grupo Mixto Ciudadanos vai se abster, pero por esa cuestión máis, non é puntual, pero importante, pero eu creo que todos estamos recollendo un compromiso claro da cidade, un novo compromiso claro da cidade nas súas novas relacións co Porto, tal e como a alcaldesa na primeira reunión que tivo co presidente da Autoridade Portuaria prometera. Eu creo que nese espírito, nesa nova dialéctica Porto-Cidade, Cidade-Porto, en a que temos que marcar esta emenda, esa dialéctica que viña sendo moitas ocasións de confrontación, ten que ser unha dialéctica de acordo e de encontro, porque se a cidade e o Porto se poñen de acordo, a cidade vai medrar, o Porto vai medrar en parámetros económicos, pero tamén en parámetros sociais, e, polo tanto, tanto Portos del Estado, Ministerio de Fomento, Xunta de Galicia terán que remar xuntos coa entente nova que ten que existir entre o Porto e a cidade. E insisto, e a cidade e o Porto. Estamos, por sorte, condenados a entendernos e, en este sentido, por eso nós, na nosa emenda, o que tratábamos é de establecer este novo marco principal de relación coa creación dun grupo permanente de traballo no que se establezan todas as bases de relación e todos os diferentes puntos, maiores ou menores, que estamos traendo este pleno ou que se viñeron traendo a plenos do mandato anterior. Por eso, para finalizar, basicamente agradecer a todos os grupos políticos a capacidade que temos nesta materia de por fin ter chegado a un acordo para abrir unha nova etapa. Eu creo que como temos que traballar para que a cidade e o Porto prosperen. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Dado que os membros desta corporación que temos o texto o coñecemos, pero os xornalistas que están cubrindo esta sesión non, nin tampouco o público e as persoas que nos siguen a través do streaming. Entón, vou dar lectura á emenda de sustitución da proposta de acordo que quedaría como segue. Instar ao Goberno municipal a establecer, antes de que remate este ano 2019, coa Autoridade Portuaria da Coruña, un grupo de traballo permanente para a planificación e xestión das relacións Porto-Cidade que recolla e traslade o traballo realizado no seo da Comisión Especial do Borde Litoral e, entre outras cuestións, aborde. Primeiro, a planificación da integración na trama urbana dos espazos portuarios que progresivamente vayan quedándose en actividade. Como primeiro paso, estudarase a autorización para o acceso e disposición urbana dos espazos que se delimiten nos peiraos de Transatlánticos, Batería e Calvo Sotelo.
Segundo, a regulación dos usos e mellora de urbanización da explanada do Parrote e da Marina e, se proceder, os usos de lecer nas augas da ensenada do Parrote entre o seu miradoiro e o Castelo de San Antón, respectando a actividade marisqueira que se poida desenvolver na zona. Terceiro, o resto das cuestións aprobadas en anteriores plenos municipais, entre as que se encontran a solicitude de condonación da débeda, o compromiso de investimento co tren a Punta Langosteira, a creación dun ente público que garanta a titularidade e xestión pública dos terreos e a convocatoria da Comisión de Seguimento dos convenios urbanísticos sobre o futuro dos terreos portuarios para a revisión das normas e a súa adaptación ao contexto actual. Este grupo de traballo establecerá as bases estratéxicas a formular a Autoridade Portuaria da Coruña, Puertos del Estado, Ministerio de Fomento e Xunta de Galicia para acordar a integración final na cidade dos espazos portuarios interiores que sexan obxecto de desafectación polo traslado progresivo da súa actividade ao porto exterior. E agora sí procedemos á votación desta moción. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por maioría absoluta. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día. Unha vez rematadas e debatidas todas as mocións presentadas polos grupos, que son as preguntas de resposta oral. Un segundo. Ben, como saben, sí, podes aí, señora Mato. Como saben os distintos voceiros e voceiras, terán 3 minutos en total para a formulación da pregunta e a réplica. Os concelleiros do Goberno interpelados terán eses mesmos 3 minutos para a primeira resposta e a contrarréplica. Poderán utilizalos como consideren oportuno. En primeiro lugar, ten a palabra a concelleira do Grupo Mixto de Ciudadanos, señora Martínez, para formular a primeira pregunta de resposta oral relativa á modificación en los usos de las instalaciones deportivas de la Torre y a restricciones en instalaciones deportivas de la ciudad. Pues la pregunta es que trasladamos es acerca de los usos de las instalaciones deportivas. ¿Qué ha motivado la modificación en los usos de las instalaciones deportivas de la Torre y a qué se deben las restricciones que se están llevando a cabo en otras instalaciones deportivas de la ciudad? Buenas tardes. Señor Borrego. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes. No ha habido ninguna motivación porque no ha habido ningún cambio de medida ni restricción en el acceso de los usos. Gracias, señor Borrego. Señora Martínez. En los días previos a la presentación de la pregunta se habían registrado numerosas quejas de usuarios de diversas instalaciones deportivas de A Coruña por prohibirles el uso en determinados casos, tanto en redes sociales como incluso registradas aquí en el concello. Y a nosotros mismos lo que nos han trasladado los usuarios es la necesidad de saber qué criterios se siguen a la hora de adjudicar instalaciones. Y menciono una en concreto que dice que mi hijo juega en un equipo y va a entrenar a la Torre habitualmente. Hasta hace poco íbamos algún día los dos a jugar allí un rato, sobre todo en verano, que es cuando no entrena. No había problema en ir a alguna de las porterías vacías y ponernos allí a tirar un rato con el balón. La semana pasada acudimos, como siempre, bajamos a uno de los campos que estaba vacío y nos pusimos a jugar. A los 5 minutos apareció un empleado de los campos, muy amable y respetuoso. Nos dijo que estaba prohibido por parte del ayuntamiento el usar los campos si no era para entrenar o jugar los equipos federados, que habían recibido una carta indicándoles esa prohibición y que en caso de que la gente se negase a salir de los campos incluso podían llamar a la policía. Entiendo que si alguien va a jugar un grupo a uno de los campos y no han reservado, se podría llegar a ese extremo, puesto que al reservar también estás contratando un seguro en caso de cualquier accidente. Eso entiendo. Pero que no se pueda ir a jugar un rato no lo entiendo. Siendo además césped artificial, que me dices que es natural, puedo entenderlo. Por otra parte, si dejan jugar en las canastas de baloncesto libremente, con lo cual la excusa del seguro de accidentes queda un poco pillado con pinzas. Como te digo, esta carta del ayuntamiento me han dicho que se ha mandado y que mucha gente ya ha puesto quejas
respuestas por escrito y, como te digo, los empleados de los campos de 10, disculpándose y, por supuesto, hacen lo que les mandan. Esto es un ejemplo de las muchas quejas que recibimos. Sabemos que existe una normativa de usos, pero esa normativa, como comentábamos antes en la moción, es de 2007, de hace 12 años, y es una normativa aprobada en Junta de Gobierno, no en el Pleno, con lo cual consideramos que es una normativa alegal y una ciudad como Coruña bien merece una ordenanza legal para así evitar desigualdades como a veces suceden, del tipo que en algunas instalaciones sí se permiten sacar fotos o en otras no, por ejemplo. Nos han llegado quejas de los clubs también acerca del reparto de horas. Necesitan saber qué criterios se siguen para ese reparto. Y nos parece, como había dicho antes en la moción, fenomenal que se cree un Consejo de Deportes, pero debe de haber una ordenanza legal que regule el uso de las instalaciones. Creo que debemos hacer las cosas bien e igual que se les exige a los usuarios que cumplan la normativa, nosotros exigirle al Gobierno que cumpla la ley y regule los usos de las instalaciones a través de una ley, de una ordenanza. Gracias, señora Martínez. Señor Borrego, ten 3 minutos menos 10 segundos. Gracias, señora alcaldesa. O uso das instalacións municipais deportivas está regulada en base a dúas normativas. De momento, unha ordenanza fiscal número 15 que regula a taxa de uso das mesmas e da normativa de uso das instalacións deportivas, escolas deportivas municipais e outras actividades. Mentre non teñamos outro tipo de regulamento, é lóxico que temos que cumplir para facer as cousas ben, como ben día a señora Martínez, o que está regulado por este Concello. Outra cuestión é que necesitemos espacios urbanos diferentes de uso libre deportivo, pero non se trata disto, trátase de corresponder cos usos que merece unha instalación deportiva específica que ten, además, unhas necesidades técnicas de uso de determinado tipo de calzado, etc. En materia de cambios de usos, a única medida que se fixo, e ademais foi directamente a proposta dos técnicos municipais, foi aclarar exactamente os usos das instalacións precisamente para poder optar á nova convocatoria de bases de uso que xa está en marcha, que está pendente de salir xa resolta, para saber exactamente quen a que horarios pode usar ese tipo de instalacións. E, por outra parte, falouse tamén públicamente en determinados medios que incluso esta cuestión de aviso dos conserxes das instalacións podía ser unha intervención impropia do seu traballo, cando este Concello para as instalacións deportivas de xestión directa ten contratado un novo servicio de conserxería desde o 15 de xaneiro de 2019. No prego técnico delas indícase, por exemplo, que a apertura e cerre das instalacións e o control de acceso aos mesmos forma parte do traballo dos conserxes e que, ademais, ese acceso e control baséase precisamente no regulamento que hai de uso e na ordenanza fiscal, co cal, se eles non avisan de que hai que cumplir a normativa, a empresa pode estar incurrindo nunha falta de respecto ao que o prego de condicións técnicas indica. En tanto, calquera uso que non cumpra ante dita normativa municipal debe ser corrixido pola referida contratista, porque senón incluso podería ser chamada a orde por non cumplir as condicións do autoprego. Nos arquivos do Servicio Municipal de Deportes só consta unha denuncia formulada por estos feitos e a que, ademais, esa protesta ou denuncia rematou nunha solicitude da copia da ordenanza fiscal. Insisto en que seguramente este é un problema de instalacións deportivas, non é un problema de restriccións novas ou de impedir o acceso a un pai a que xogue o fútbol co seu fillo, pero tampouco é doado permitir, por exemplo, que un bañista da praia do Orzán pois vai a ver se hai unha ducha libre na piscina de Riazor e aproveitar que o uso tamén é libre para facer uso das instalacións. Entendemos que, independentemente de que haxa que actualizar a norma deberá conquerir un regulamento concorde ás instalacións deportivas, ben sexan abertas ou ben sexan de xestión directa. Moitas grazas, señor Borrego. Señora Martínez, seguinte pregunta relativa ao parking do Hospital Teresa Herrera. La pregunta es sobre el problema de aparcamiento en los alrededores del Hospital Teresa Herrera y oncológico. ¿Ha realizado el Gobierno local alguna gestión en referencia a un posible acuerdo con la concesionaria del parking existente para estudiar todas las vías posibles con el objetivo de ofrecer unos precios más accesibles? La señora Martínez, por parte do Goberno, señor Díaz Villoslada. Por contestar ahora directamente a pregunta, sí que hubo unha serie de xestións co concesionario, pero, bueno, hai algunhas cuestións que enmarcan esta problemática que logo quero clarificar. Vale. Precisamente si Gracias, disculpe, quedan
2 minutos 42 segundos. La pregunta se hace al hilo de la desaparición de las plazas de aparcamiento en superficie en el entorno del Hospital Teresa Herrera y el oncológico, la colocación de volardos en vías cercanas y los problemas judiciales con el parking privado situado enfrente al materno infantil pueden obligar a los pacientes y familiares de dichos hospitales a hacer uso del único parking que quedaría disponible, parking gestionado por la empresa municipal de vivienda y cuya concesionaria es Copasa. El excesivo precio de este parking, 1,74 euros la hora, uno de los más caros de Galicia, hacen que no solamente los profesionales padezcan esta situación de falta de alternativas de aparcamiento, sino que también se ven afectados los pacientes y familiares que acuden a dichos hospitales en los que, por necesidad, han de pasar muchas horas y muchos días en un mismo mes. En campaña electoral, la alcaldesa aseguró que la única opción a corto plazo es establecer algún tipo de acuerdo con la concesionaria del aparcamiento en relación al precio de estacionamiento, proponiendo para ello un tiempo de uso gratuito subvencionado por el Concello de media hora o una hora, dirigido a empadronados en A Coruña. Puestos en contacto desde este grupo municipal con algún miembro de la Comisión de Centro Especializada de la Junta de Personal del CHUAC, nos han trasladado que ellos van a proponerle a la gerencia que se negocie algún tipo de convenio para abaratar los precios del parking para los trabajadores. Pero creemos que es nuestro deber velar por las necesidades de los pacientes y familiares y que se ha de conseguir a la mayor celeridad alguna alternativa al abusivo precio que impone una concesionaria de un parking gestionado por la empresa municipal Emusa. Gracias, señora Martínez. Señor Villoslada. Sí, señora Martínez, é certo que existe, por suposto, somos conscientes de que existe esa problemática de plazas de aparcamento no entorno do Hospital Materno-Infantil. É certo tamén que os precios da concesión do aparcamento que está a ser xestionado por Copasa e que foi adxudicado nesas condicións económica-financeiras no ano 2014, non vou calificalos de abusivos, pero sí de excesivos. E tamén é certo que desde a empresa municipal de Vivenda e Servicios, desde Musa, por indicacións da Concellería, se puxeron en contacto co concesionario para tratar de ver a posibilidade de reducción de tarifas ben para empregados, pero sobre todo temos que pensar nos usuarios do hospital. O concesionario acóllese ás cláusulas concesionais, haberá que analizar esa relación concesional hasta onde vai chegar e como vai chegar, e o que ocorreu no medio foron outros factores que influíron en incrementar esa problemática. Por unha parte, desapareceron tamén plazas de aparcamento coa instalación do carril bici, que é unha cuestión que temos que seguir analizando, e tamén é certo que desapareceron prazas que non eran de aparcamento porque non eran prazas de aparcamento, as que están no lateral sur do hospital, porque cos informes de tráfico e cos peticións sucesivas, que non son destas últimas semanas nin meses, sino que veñen de bastantes meses atrás ou incluso anos, de algunhas entidades que traballan pola mobilidade das persoas con problemas de desplazamento, resulta que nese lateral, polo sistema de aparcamento que había, os vehículos adaptados, e os sabemos todos, non podían pasar. Os informes de tráfico así non lo decían, e nós, en prol de tomar medidas para a mellora sustancial da accesibilidade en toda a cidade, tomamos esa medida que entendo que é crítica. Eso agudizou a situación actual. O que temos que tratar todos é de buscar solucións. Como di na súa pregunta, os Sergas ten que formar parte desta busca de solucións, porque estamos a falar dun equipamento sanitario de titularidade autonómica que ten que prestar unha serie de servicios e que ten que buscar unha serie de solucións. En primeiro lugar, para os seus traballadores. O Concello pode buscar ou pode colaborar en establecer algún novo espacio de solo que poda estar previsto no planeamento, basicamente na cara sur do hospital, para, conxuntamente cos Sergas, buscar este tipo de solucións. Pero, como digo, serán algunhas posibilidades de traballo que queremos presentar aos Sergas, pero será importante que os Sergas asuma a parte que lle corresponde para buscar estas solucións. En todo caso, nos incido nesta cuestión, que poido ser o detonante das últimas reivindicacións, non podíamos seguir impedindo o paso do transporte adaptado. Así de claro e así de duro, pero buscaremos solucións para o conxunto non tanto dos traballadores, que os Sergas, insisto, ten que comprometerse nese tema, ten algunha parcela na cara norte onde algo se pode facer, traballaremos
traballaremos con eles e nos aportaremos as solucións de solo que podamos encontrar. Pero tamén habría que saber cal vai ser o futuro a hora de facer investimentos da pervivencia do propio hospital materno na nova planificación que está estudiada a Xunta de Galicia. Gracias. Grazas, señor Díaz Villoslada. Quenda para o Bloque Nacionalista Galego. A primeira pregunta sobre os rechazos da planta de Nostián. Señor Jorquera. Moitas grazas. Que actuacións ten previsto levar a cabo o Goberno municipal para correxir o mal funcionamento da planta de Nostián e asegurar unha solución definitiva á acumulación de rechazos, a adecuación dos mesmos á legalidade e a fabricación dun compost aceptable medioambientalmente? Grazas. Grazas, señor Jorquera. Señora Fontán. Gracias, alcaldesa. Dende a Consellería de Medio Ambiente estamos traballando a reo para darlle unha axeitada resposta á súa pregunta a través dos próximos pliegos da nova planta de Nostián. Grazas, señor Jorquera. Grazas, señora concelleira. A situación xerada este verán en Nostián parecenos total e absolutamente inadmisível. Chegaron a acumularse 12.000 toneladas de rechazos nas súas instalacións tras a decisión da Consellería de Medio Ambiente de prohibir a Albada depositalos no vertedeiro de Grixoa. Unha situación, como ben sabe, que xerou un grave problema medioambiental, puido xerar un problema de saúde aos traballadores de Nostián e afectar o normal funcionamento da planta. Parécenos tamén inadmisível a atitude da Xunta e gustaríanos saber se o Goberno municipal vai facer algo ao respecto. A Xunta ofertou un prezo de 55 euros tonelada para que ese rechazo se derivasen a Sogama, pero era un prezo transitorio, o prezo final sería de 70 euros, algo totalmente abusivo, dende o noso punto de vista, se temos en conta que Sogama apenas recicla. E perdón por ser prexuicioso, pero quizás sexa un prezo pensado para que se forre Naturgy, propietaria do 49% de Sogama, posiblemente como agradecemento a terse lucrado tantos anos a costa dos recursos naturais do noso país para que logo os beneficios emigren, os servizos radicados na Coruña se deslocalicen e ademais peche o MAC. A opción finalmente escollida tamén nos ofrece dúbidas. Albada chegou a un acordo con Gestán para enviar os rechazos ao centro xestor das Pías en Sobrado dos Monxes. Esta planta está na Serra do Bocelo, entre os nacementos do río Mandeo e Tambre, coa escorrentía para o chamado regato das Pías, que vai parar o Mandeo. Non parece, por tanto, a mellor ubicación posible dende o punto de vista medioambiental. Pero, ademais, segundo distintas informacións, o vertedoiro das Pías restalle pouca capacidade no vaso de vertido actual, por iso ten un proxecto de construción dun novo vaso. Mais, alén destas consideracións, chámanos a atención o prezo pactado. 42 euros tonelada que poden ascender a 45 dependendo do estado do lixo a trasladar. Algo que contrasta coas condicións negociadas entre Gestán e o Consorcio das Mariñas. 31 euros por tonelada, incluído tratamento e transporte. É dicir, por rechazos procedentes de Nostián e con destino ao mesmo centro xestor, por tanto, co mesmo custo de portes, o Consorcio das Mariñas paga 31 euros e polo lixo pertencente a Coruña vai pagarse entre 42 e 45. Quixéramos saber, señora concelleira, cal é a súa valoración, pero, sobre todo, quixéramos saber cales son os plans de futuro do seu goberno para a planta de Nostián ante o fin da concesión, porque consideramos que é fundamental correxir as súas graves deficiencias no tratamento dos residuos e convertila nunha verdadeira planta de reciclaxe e compostaxe. Pídolle que sexa o máis concreta posible a hora de responder a estas cuestións. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Señora Fontán. Sí, son bastantes as preguntas que me fai o señor Jorquera. Imos por partes. No que se refire á planta das Pías que, digamos, está en mans de Gestán, o vertedoiro é un vertedoiro autorizado e, por tanto, homologado.
en ese sentido non nos presenta ningún tipo de problema polo de agora, é dicir, é a onde se decidiu que se levaran os rexeites por parte da propia empresa, é dicir, o requerimento saiu deste Concello á empresa para que executara a saída dos rexeites que, como ben sinala vostede, estaban poñendo en serio peligro aos traballadores de Nostián e, por suposto, a calidade medioambiental desta cidade, aparte de que, se seguían acumulando os rexeites, chegaríamos un momento que aquí abaixo non se podería recoller os residuos para subilos a Nostián porque non habería sitio. Efectivamente, existe unha diferencia de precio que fai Gestán con respecto á Coruña da que fai ao Consorcio, pero tamén é verdad que Gestán acorda ese precio co Consorcio antes que Nostián fixera, bueno, aparte que lle corresponde a Coruña, que Nostián fixera ese acordo porque nós estábamos, como vostede ben sabe, vertendo en Grixoa. O futuro da planta. O futuro da planta, bueno, evidentemente, este fracaso, entre comillas, se debe fundamentalmente ao envellecemento das propias instalacións, e, por que non decilo tamén, ao descontrol na separación en orixe dos nosos residuos, do que todos, e repito, todos, en maior ou menor medida, somos responsables. Agora temos diante de nós o reto de sacar unha nova planta, e para elo imos dedicar todo o noso esforzo na redacción dos pliegos cuyas prescripcións leven aparellada as condicións necesarias para que o aproveitamento, para que a valorización dos nosos residuos nos sitúen en posición de producir ese composto que vostede fale de calidade e, sobre todo, de mellorar o rendimento xeral de toda a planta, promovendo deste xeito a economía circular e a sostenibilidade medioambiental. E, por suposto, sempre, e quero deixalo ben claro, dentro do marco das exigencias da Unión Europea en materia de tratamento de residuos. En canto que vostede me comenta da Xunta, da posición da Xunta, bueno, creo que pouco máis hai que decir. A Xunta foi a que tomou a decisión de pechar literalmente Grixoa sin dar tempo a Nostián a tomar outro tipo de medidas. Por suposto, tampouco axudou a resolver o problema. É dicir, o prezo que ofrecía, evidentemente, non era un prezo competitivo, non era un prezo nin ao que a propia planta nin este Concello podía parecerlle aceptable. Por tanto, entendemos que non estuvo a Xunta de Galicia á altura da urxencia que esta cidade lle requería. Penso que tiña que haber tido un pouquiño máis de man esquerda, máis de solidaridade, porque 8 euros por tonelada, máis que unha axuda, case podería ser un insulto. Moitas grazas, señora Fontán. Seguinte pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre os elevados prezos do aluguer na cidade. Señora Beira. Sí. Está traballando xa o Goberno Municipal na aprobación e posta en marcha dun programa de bolsa de vivenda en réxime de aluguer? Grazas, señor Díaz Villoslada. Sí, de acordo cos, vaya redundancia, cos acordos que tomáramos de investidura, porque así están escritos, o Goberno Municipal e a Concellería está traballando sobre a base do esquema do borrador de regulamento que había para a aprobación do programa da Bolsa de Venda en réxime de aluguer. Grazas, señor Díaz Villoslada. Señora Beira. Sí, pois como ben recorda o señor Villoslada, este é un dos compromisos que figuraba no acordo asinado entre o BNG e o PSOE o pasado 19 de xuño, onde ademais se recollía que tería que concretarse na primeira metade do mandato. Unha concreción temporal que nos desexaríamos que fose aínda máis acoutada, é dicir, que se puxese en marcha xa neste primeiro ano de mandato, e responde a que o problema de vivenda da nosa cidade, xa o dixen na moción que tratamos hai unhas horas, bueno, pois é un problema acuciante, un problema social de primeira orde e que lonxe de solucionarse vai empeorando. E desde logo, como digo, un problema social de primeira orde. A situación da vivenda na cidade impídelle hoxe en día á mocidade emprender unha vida pola súa conta e desde logo dificultalle a vida á maioría social da nosa cidade, non? Que desde a crise soportou que os seus salarios ou pensións
se rebaixasen ou devaluasen, mentres o IBE se sitúa no 21%, a luz e o gas soben cada pouco e cada vez o aluguer na nosa cidade é máis caro. As estatísticas sitúan o prezo do aluguer medio na nosa cidade en 700 euros. 700 euros por non falar das condicións en que se alugan os pisos ou sobre a falta de accesibilidade de algunhas vivendas que obrigan ás persoas con dificultades de accesibilidade a vivir na súa casa como se estivesen nunha cadea. E que os pisos de nova construción en barrios como Monte Alto ou barrios como os Castros non baixen de 300.000 euros. 2.400 coruñesas e coruñeses están inscritos hoxe en día no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda do Instituto Galego de Vivenda e Solo para tentar acceder a unha vivenda a prezo taxado. Mentres a Xunta de Galiza mira cara a outro lado e a última promoción de vivenda pública na cidade da Coruña é do ano 2009. En 10 anos de Feijóo na cidade da Coruña aínda non se puxo a primeira pedra de ningún só edificio para facer fronte ao problema da vivenda da nosa cidade. E mentres a Coruña, dicía unha moción, soporta unha media mensual de 50 procesos de desafiuzamento, pensemos en 50 familias que son desafiuzadas ao mes na nosa cidade, a administración local, como dicía tamén na moción, dispón de tan só 410 vivendas destinadas a lugar social. Así pois, estamos a falar dun 0,3 das vivendas construídas na nosa cidade. Quero recalcar os datos porque creo que son absolutamente demoledores. Esta é a radiografía da situación da vivenda da nosa cidade. Eu creo que é moita hora de que as administracións nos poñamos a traballar de contado en solucións. Unha das solucións, vímolo demandando no pasado mandato, é poñer en marcha esa bolsa de vivendas de aluguer. Eu creo que canto antes nos poñamos, antes podermos facer fronte nesas poucas competencias que pode ter unha administración local, poñernos en marcha xa para solucionar o problema de vivenda da Coruña. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señor Villoslada. Sí, grazas. En outubro deste ano, dentro de un pouco máis dun mês, vai rematar a encomenda de xestión que Musa recibira para a posta en funcionamento do Banco de Vivendas en réximen de alugueiro a colectivos en dificultades de acceso a vivenda. E nós, o primeiro paso que imos tomar, evidentemente, é solicitar e propoñer a prórroga precisamente desta encomenda, entre mentres non ultimamos o regulamento para a adxudicación de vivendas destinadas por Emusa a colectivos con dificultade de acceso a vivenda, que é un proceso, un regulamento que se iniciara en abril deste ano e que actualmente os servicios técnicos tanto de vivenda como de benestar social están analizando para tratar de ultimar ese regulamento, de analizar os colectivos a favorecer, porque non só se trata de colectivos en dificultades de acceso a vivenda por razóns de exclusión, sino que hai colectivos de menores de 35 anos, de maiores de 65 anos e outras situacións que teñen que ter acollida neste novo regulamento. Por iso os compromisos do Goberno municipal son claros en este tema e algunhas consideracións máis globais a fixemos con motivo da moción que tratamos. Evidentemente, unha das consecuencias máis graves da gran recesión que vivimos estes últimos 10 anos foi unha das fendas como é a posibilidade ou a imposibilidade de acceso á vivenda. En ese sentido, pois as políticas do Goberno municipal teñen que profundizar nesta problemática e, como decía, tanto mediante o que a promoción de polígonos de vivenda que teñen que levar adiante políticas de vivenda de protección oficial como promoción pública directa por parte do Goberno municipal, tanto en Ofimático como en Pontejos, que, por certo, é un proxecto que está presentado a subvención da Xunta de Galicia e, sobre todo, tamén que a Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, en materia de política de vivenda, dé algún paso nesta cidade e no resto das cidades de Galicia. Por iso que os compromisos son claros e trataremos de leválos adiante, porque, como decía tamén, hai unhas horas estamos falando dun dereito de cidadanía. Mais nada. Gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Última pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre as bibliotecas municipais. Señora Beira.
Sí, está comprometido o Goberno municipal con darlle a mellor solución legal e laboral posible no primeiro ano de mandato a situación do persoal das bibliotecas co obxectivo de unificar a rede a través da xestión directa. Por parte do Goberno, señor Laje Tuñas. Penso que esa pregunta é un tanto... Se pode contestar de moitas maneiras, non? Pero é certo que diante de algo que xa se suscitou neste pleno cunha moción, non? Creo que a resposta está no propio debate que se formulou. Nese sentido, o Goberno está comprometido á internalización e quero volver a recordar que as bibliotecas xa son municipais, que non están privatizadas. Outra cousa é que haxa unha duplicidade de rede ou unha rede con dúas formas de xestión. Nós temos un compromiso e ese compromiso é evidente e é claro. E é un compromiso que temos co Bloque Nacionalista Galego, pero un compromiso que ademais nos vincula a todos. Por lo tanto, o noso desexo é que durante este mandato sexa posible. Grazas, señor Laje. Señora Beira. Ben, non sei se o sabe o señor Laje, pero as preguntas orais hai que registralas con bastante tempo de antelación, polo tanto, pois ás veces pasan estas cousas, non? De que se debaten mocións e acabamos con preguntas orais sobre as mesmas temáticas. En todo caso, é evidente que xa debatemos sobre isto. Esta pregunta oral suscítase por unha entrevista realizada en prensa polo Concelleiro de Cultura, onde nos pareceu que non quedaba suficientemente claro este compromiso. Evidentemente, coa emenda realizada á moción da Marea Atlántica e co resultado final desa moción, entendemos que o Goberno municipal está comprometido. Evidentemente, imos ser exixentes, como lle dixen o señor Martínez, fomos exixentes coa Marea Atlántica, sen acordo escrito, imos ser moito máis exixentes co Goberno socialista ou haber un acordo escrito, e máis con este acordo plenario nesta moción. Só me queda pedirlles que, por favor, teñan comunicación e impliquen tamén tanto o persoal do Servizo Municipal de Bibliotecas, que ten toda a disposición do mundo a traballar sobre este asunto, e que impliquen tamén, por suposto, o cadro de persoal das bibliotecas de empresa, como se adoita dicir, porque tamén queren participar, teñen dereito, como non pode ser de outra maneira, a facer un seguimento de todo este proceso e de coñecer de primeira man como se leva este proceso, e simplemente quería aproveitar esta intervención para instalos a comunicarse o máximo posible tanto co Servizo de Bibliotecas como o persoal de empresa. Nada máis. Grazas, señora Beira. Señor Laje. Sí, bueno, agradecer o fondo e a forma da pregunta e da explicación e da posición que adopta a Concelleira do Bloque Nacionalista Galego. É certo que é unha proposta compartida, que forma parte dos acordos. Non é menos certo que fomos realistas e o seguimos sendo conscientes de que todo o proceso de millora, camiñando cara a esa mal chamada xestión directa, eu diría internalización e xestión conxunta da rede, pero en calquera caso a terminoloxía que non nos impida poder avanzar, os límites están, como non pode ser de outro xeito, na legalidade, en non saltarse a legalidade, e nos principios básicos de concurrencia, capacidade, competencia e igualdade de oportunidades no acceso á función pública. Dito todo isto, a vontade do Goberno é buscar solucións na que o conxunto dos empregados que se ven afectados poidan tamén participar do acordo, sentirse cómodos, sempre cando poidamos facer un acordo que sexa defendible para o interese xeral. É dicir, creo que debemos de combinar os dous planos. E nese camiño, pois estamos sabendo que non é fácil e sabendo que o marco é un marco que está arreglado. De todos xeitos, non debemos de acotalo a unha única solución.
Por iso creo que a proposta de acordo e o acordo ao que se chegou a través da emenda que presentamos, que non é ni máis ni menos que o texto acordado co Bloque Nacionalista Galego, pois deixa moita flexibilidade e permite buscar a mellor solución laboral, porque esa mellor solución laboral faise con dúas claves, pensando no interese xeral e, desde logo, tamén pensando en mellorar as condicións dos propios empregados, das mulleres e homes que forman parte desas bibliotecas que se mal chaman non públicas, pero as bibliotecas son todas públicas e quero aproveitar para reiteralo, que decir, cada vez que se diga que están privatizadas, eu recordarei que este é un servicio público. Gracias. Grazas, señor Laje. Rematada a quenda de preguntas do Bloque Nacionalista Galego, pola Marea Atlántica, primeira pregunta de resposta oral sobre os impagos da renda social municipal durante os meses de verán. Señora García. Sí. Cantas persoas se viron afectadas polos impagos da renda social municipal durante o verán e por que motivo non tomaron medidas antes da denuncia pública da Marea Atlántica? Grazas, señora Neira, polo Goberno. Gracias. Voy a ser muy concreta en las cifras. Lamentablemente, 35 personas en el mes de julio que percibieron la renta en el mes de agosto, 55 personas en septiembre que la recibirán en cuanto se apruebe el modificativo de crédito. Gracias, señora Neira. Señora García. Sí, dende a Marea Atlántica temos a sensación de que o Goberno non reaccionou ata que se produciu unha denuncia pública na rúa, non? E que nos estaban chegando realmente das entidades sociais queixas e denuncias de que moitas persoas estaban sen percibir esa renda, que en realidade é un dereito adquirido destinado a cubrir as necesidades máis básicas. O pago da renda social estaba incluído nos acordos que asinamos en xullo, estaba incluído tamén no informe de traspaso, que creo que fixemos un traspaso de poderes moi exhaustivo e moi leal e moi informativo, indicando as cuestións que quedaban pendentes e as que eran de maior ou menor urxencia. A renda social municipal, igual que as axudas de emerxencia, son axudas destinadas a cubrir as necesidades máis básicas das persoas máis vulnerables. Se estes pagos están bloqueados, as persoas destinatarias se atopan en un grave risco de non poder satisfacer as súas necesidades diarias máis fundamentais. Nun primeiro momento se sinalou que había 25 persoas afectadas, nos supoñemos, gracias polos datos, efectivamente que son máis, son as que non están vendo renovadas as súas prórrogas, son as que teñen paralizada a concesión definitiva, son as que se recoñece por primeira vez unha prestación a que teñen dereito, e son moitas persoas nas que se atopan nesa situación de indefensión. Señora Neira, estas son as consecuencias de non aprobar uns orzamentos cando se hai que aprobar. Esas son as consecuencias realmente de que se tomen decisións en beneficio dun partido, nunha carreira electoral, decisións que rematan tendo repercusións na cidade e nas persoas. Este é un exemplo máis dos moitos que hai. Emprazamos realmente a que se tome consciencia de que están gobernando e en vez de buscar excusas, se busquen solucións a problemas que nos consideramos graves. Moitas gracias. Gracias, señora García. Señora Neira. Bueno, señora García, yo pensé que había escuchado ya casi todo en este salón de plenos, pero resulta que no. Como soy disciplinada, no mucho, pero algo sí, sobre todo en este primer pleno, hice caso de la señora alcaldesa y no le contesté al señor Martínez en mi primer turno de intervención en el mismo, además por respeto a una moción que yo consideraba que era importante, como la moción de Ciudadanos y el tema del trastorno del espectro autista. Pero ahora sí que vamos a hacer un relato de lo que ha sido la renta social, porque todos ustedes estaban sentados en este salón de pleno desde enero de este año hasta el día de los presentes. Ustedes trajeron un presupuesto a este pleno en el mes de febrero. Efectivamente, no cuenta con el apoyo del Partido Socialista y se prorroga el presupuesto. Pero ustedes traen a este pleno un modificativo un mes siguiente en el que establecen, lógicamente, 14 millones de euros. Nosotros hacemos unas enmiendas y donde no se habla en absoluto de la renta social. La pregunta que yo le hago es si usted cree que nosotros íbamos a apoyar propuestas como las del viaducto de la Ronda de Nelle o el polideportivo del Castrillón o otra serie de cuestiones que aparecen en ese modificativo y nos íbamos a negar a establecer la dotación presupuestaria suficiente para aprobar la renta social. La respuesta es
no. Respecto a cómo se hizo el traspaso de poderes, por supuesto que fue modélico. Yo estoy muy agradecida a toda la información que se me pasa por parte tanto de la concejala Silvia Camayán como de su jefa de servicio en aquel momento. Pero le puedo asegurar que esta cuestión, quienes inciden sobre ella son los funcionarios y que desde el primer momento se hace todo lo posible junto con el área económica para darle una solución al tema. Estamos hablando de 35 personas en el mes de julio, 55 en el momento actual, pendientes de un modificativo que se efectuará en próximas fechas, además de una manera evidentemente urgente, porque somos conscientes de lo que ha sucedido. Y, lógicamente, esto no es una respuesta que se haga a consecuencia de una denuncia que ustedes puedan efectuar en las redes sociales, como tampoco lo son otro tipo de reacciones que pueda tener este Gobierno. Uno tiene que tener responsabilidad, fundamentalmente cuando gobierna, fundamentalmente cuando se refiere a cuestiones tan importantes como es la subsistencia de las personas que se encuentran en una situación de mayor desfavorecimiento y, por lo tanto, no es reacción de nada. De la misma manera que esta concejala no visita una guardería, una escuela infantil, como dice el señor Martínez, a consecuencia pues de una duda que le puede suscitar a la Marea, consecuencia de una entrevista de este concejal. Esta concejala desde el primer día visita las instalaciones que se encuentran en el área de bienestar social. El relato acerca de cuál ha sido la dotación presupuestaria que se ha efectuado en la renta social a lo largo de su mandato, no la voy a recordar yo aquí, si bien es verdad que todos nos acordamos de Bici Coruña, cómo se prometieron 3 millones de euros en el segundo año de renta social que finalmente nunca se vieron y cómo ustedes fueron recortando el presupuesto de la renta social a medida que iban aumentando las necesidades de las que eran conocedores. Por lo tanto, evidentemente, a mí todo el tiempo que pasa sin poder pagar una renta social me parece excesivo, de la misma manera que me parece excesivo exigir responsabilidades a quien acaba de aterrizar en un Gobierno cuando ustedes han tenido tiempo suficiente en meses para poder presentar un modificativo que desde luego hubiera contado con el apoyo del Partido Socialista. Yo espero que cuando se traiga este modificativo a pleno nosotros contemos en justa correspondencia con el de las fuerzas políticas aquí presentes. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Seguinte pregunta da Marea Atlántica relativa ás políticas de participación cidadá e innovación democrática. Señora Delso. Sí. Ten previsto o novo Goberno municipal manter as políticas e as canles de participación e innovación democrática postas en marcha durante a pasada legislatura, nomeadamente o dillo ti, os orzamentos participativos e os procesos participativos para garantir o dereito á participación da veciñanza nos asuntos públicos? Grazas, señora Delso. Señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. El compromiso de este Gobierno municipal con la política de participación ciudadana es firme, es clara y así viene reflejada en el programa electoral con el que concurrimos a los pasados comicios de mayo. Gracias, señora Neira. Señora Delso. He sabido que a Marea Atlántica fixo unha aposta decidida pola posta en marcha de políticas de participación e innovación democrática transversais a toda acción de goberno, coa convicción de que é responsabilidade das administracións públicas modernas e actualizadas ensanchar as canles de participación democrática da cidadanía para que a participación nos asuntos públicos da veciñanza nas decisións que afectan aos barrios e a cidades sexan reais e efectivas. Quero lembrar procesos macro de decisión en clave cidade que levamos a cabo no pasado mandato, como o futuro do bordo litoral, xa se ten falado aquí, non, da investigación, o foro, o concurso de ideas, a votación cidadá, ata procesos micro, como o do noso patio, no que a comunidade escolar, neste caso dunha escola, do barrio de Monte Alto, San Jorge de Carricarte, redeseñou o seu patio ou o proceso para o deseño e definición do plan de usos e funcionamento do equipamento xuvenil das naves do Metrosidero, ou as ecohortas que pudemos visitar, por certo, a semana pasada e recoméndolles a visita, que xeraron unha activa comunidade que non deixa de medrar en distintos barrios da cidade, concretamente na Agra, Iris e Monte Alto. Algúns destes procesos, por certo, recibiron premios por a innovación que supuxeron. Sabemos xa que o novo Goberno socialista vai dar continuidade aos orzamentos participativos. Celebrámolo. Celebramos, sobre todo, que a veciñanza reaccionase ao recorte do prazo na fase de apoios e reclamase a continuidade desta política que está asumida xa polo Concello e, sobre todo, pola veciñanza. Preguntámonos se acontecerá o mesmo con outras políticas asumidas e integradas na veciñanza, como é o dillo ti. Un espazo de comunicación directo entre a alcaldía e o equipo de goberno e a veciñanza que comezamos alá polo mes de xaneiro de 2016. Un exemplo de política de proximidade e de interlocución directa entre a veciñanza e o goberno, así como un mecanismo de rendemento de contas.
A pregunta máis concreta, se cabe, vai a continuar o novo goberno socialista co Dillotí? Vai a dar a cara a alcaldesa e ao conxunto do goberno todos os meses nos distintos barrios da cidade e escoitar a veciñanza de xeito directo? En caso contrario, cal será a política alternativa e a resposta en clave propositiva que vai a dar o novo goberno para satisfacer e garantizar a veciñanza nos barrios na súa relación directa co goberno? Grazas, señora Delso. Señora Neira. Gracias. Pues a una pregunta concreta, la respuesta va a ser muy concreta. El Gobierno municipal no va a continuar con el DILLOTI. No va a continuar con el DILLOTI. Es un programa que puso en marcha el Gobierno anterior, que además acabó siendo percibido por la ciudadanía seguramente con un marcado carácter propagandístico, y la alternativa que nosotros ofrecemos al DILLOTI es lógicamente la obligación que tiene cualquier cargo público de tener abiertas las puertas de su despacho y los servicios técnicos municipales para dar una respuesta a los ciudadanos lo antes posible. No nos vamos a reunir con los vecinos en un acto que se llame de una determinada manera, sino que las puertas, desde luego, de los despachos de toda la corporación municipal están abiertas. El contacto con las asociaciones y con las entidades de cualquier tipo es fluida y es constante, como ha sido en otras épocas del Gobierno socialista, y por lo tanto no va a continuar ese programa. Sí que va a continuar políticas de participación. Lógicamente hay que darle una vuelta a lo que son los presupuestos participativos, no tanto porque no funcionen, porque yo además hay una cosa que quiero decir en honor a la verdad, y quiero desde luego decir que me he encontrado con una grata sorpresa en el momento que yo aterrizo en la Concejalía de Participación. Quiero reconocerle además el esfuerzo y el trabajo realizado tanto a la señora Delso como a las personas que trabajaban en ese momento con ella. Bien, es verdad que los presupuestos participativos han tenido un bajo nivel de ejecución, y nuestra apuesta por los procesos de participación van a ir en la línea de lograr una transversalidad en la participación, no solamente que se pueda efectuar la votación a través de medios telemáticos que puedan impedir que las personas mayores se encuentren más apartadas de la toma de decisiones, sino también que exista pues una posibilidad de un mayor apoyo o de un voto presencial. Eso, lógicamente, en este momento estamos en fase de estudio. Este año se recortaron los plazos porque nos encontramos, lógicamente, con la premura de querer introducir ese resultado del proceso participativo en lo que es ese documento de presupuestos que tiene que ser negociado con las otras fuerzas políticas para que entre en tiempo y forma, de manera que sea una realidad todo aquello que vota la ciudadanía, al igual que todos los compromisos que adopte el Gobierno para que tengan unos altos niveles de ejecución. Y, por lo tanto, nuestro compromiso con la participación individual y también con la participación de las entidades de todo tipo, las entidades sociales, las entidades vecinales que hacen una labor encomiable en esta ciudad, va a continuar y se va a seguir, desde luego, en ese compromiso firme que se tiene por parte del Partido Socialista con las políticas de participación para tratar de que se aumente los niveles de participación que ha habido. Ha sido, desde luego, la primera experiencia en este tipo de políticas que se ha efectuado en la época de la Marea Atlántica. Los índices de participación de carácter global en términos generales en la ciudad han sido escasos, y nosotros confiamos en que poco a poco se vaya sumando mayor número de personas de todas las edades, de todos los sectores, de todos los barrios y de toda la ciudadanía para lo que es la política participativa, la construcción de la ciudad y hacerla suya en todo su conjunto. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Seguinte pregunta do Grupo Municipal da Marea Atlántica sobre os acordos de execución suscritos no mes de xullo entre o Goberno Municipal e a Marea Atlántica. Señor Martínez Durán. En que grao de execución se atopan a tal hora os acordos suscritos o pasado 5 de xullo entre os grupos municipais do PSDG-PSOE e a Marea Atlántica? Grazas, señor Martínez. Señor Laje Tuñas. Dando os seus primeiros pasos. Señor Martínez, ten a palabra. Que lacónico. Apelaba antes o señor Laje Tuñas, faino habitualmente, ao clima. Eu entendo as apelacións ao clima e a min tamén me gusta falar e traballar nun clima agradable, pero hai que utilizar con cuidado o clima, porque do clima se pasa ao cambio climático e de repente se comparte a posición de Ciudadanos fronte ao cambio climático non a da Marea Atlántica, ou un pode confundir o clima con ter que tragar rodas de muiño. A señora Neira, eu entendo que
debe ser duro para máis veteranas suspender o primeiro trimestre, pero que non nos intente convencer de que foi o can que lle papou os apuntes, porque teño unha noticia que darlle, é que hai 3 meses que é a responsable de Benestar Social. Imos esquecer a historia dos orzamentos prorrogados e do que se votou aquí en febreiro, é que hai 3 meses que é a responsable de que as rendas sociais e as axudas de emerxencia se paguen. Punto. 3 meses. 35 persoas e 55 persoas, máis as que falten até que entre en vigor ese modificativo, como se fose unha. Son 3 meses sen traer a este pleno un modificativo de crédito. E vou parar aí, porque non quero entrar en detalles de como está nesta altura ese modificativo de crédito. A pregunta era sobre os acordos de xullo, porque ademais do clima, creo que para cooperar é bo que ademais do clima e da cordialidade se cumpran os acordos. Nos asinamos o 5 de xullo uns acordos que xa dixen no primeiro pleno que tivemos que me parecían uns bons acordos, en que eu chamaba Pacto a Coruñesa. Está de moda poñerlle apelidos aos pactos últimamente en España. Eses pactos a Coruñesa non eran un pacto de mandato. Teño que reiteralo porque cada vez que nos despistamos se converten nun pacto de medio mandato e cousas así. Eran un pacto de execución inmediata, con medidas non só para permitir arrancar unha liña de colaboración entre a Marea Atlántica e o Partido Socialista, sino tamén para construir ese marco de confianza que creo, honestamente, creo que será necesario no futuro aquí, porque o clima tamén vai por temporadas. O PP aínda está en primeiro de oposición, pero logo chegará a segundo e a terceiro. Hoxe falaron da limpeza da cidade por primeira vez, cousa que celebro, xa votaba de menos. Eses pactos hai que cumprilos e eses pactos teñan un horizonte de cumprimento de 6 meses. Estamos a piques de entrar nunha negociación de orzamentos. Sería terrible que non puidésemos afrontar unha negociación de orzamentos. Por certo, decímolo outra vez, xa o dixemos públicamente, a nós nos gustaría que houvese un pacto de progreso para os orzamentos de 2020. Sería moi triste que non chegásemos a cadar ese acordo porque nesa altura acumulásemos demasiados compromisos incumpridos. Porque de momento temos todos os compromisos incumpridos. Como son confiado, e ademais tamén creo no clima, e estamos colaborando, creo, aquí e en privado, como sabe o señor Lajetuñas, a ese clima, confío en que será cuestións de días que reunamos a Comisión de Seguimento deses acordos, que será cuestión de días que nesa Comisión de Seguimento ratifiquemos un calendario de execución deses acordos e que os primeiros acordos moi sustanciais e moi importantes para nós se cumpran no mes de outubro. Refírome á aprobación da Ordenanza de Igualdade no pleno de outubro, refírome ao inicio do proceso para a construción da área metropolitana a iniciativa municipal, o abeiro do artigo 122 da Lei de Administración Local de Galicia, que espero que tamén aprobemos no pleno de outubro. Espero tamén que se reúna e se constitúa por fin o Consello de Administración de Malsa e tamén no mes de outubro deamos inicio ao proceso, que vai ser algo máis longo, pero que podemos iniciar con acordo político para a posta en marcha dun operador enerxético 100% público e de capital municipal, que nos poñamos a traballar nas bonificacións do billete do bus, porque xa logo chega decembro e xa logo chega xaneiro e empeza un novo exercicio. E se queremos que esas bonificacións para maiores de 65 e para maiores de 25 estean en vigor ao ano que ven, haberá que ir traballando e oxalá que nos poidamos poñer canto antes a facer a modificación que temos que facer no regulamento de escolas infantís para garantir, ademais de coa dotación orzamentaria correspondente, a gratuidade do ciclo 0 a 3 a partir do vindeiro curso. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Martínez Durán. Señor Lajetuñas. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señor Martínez, como vostede ben sabe, salvo que sea inevitable, pois eu evito a confrontación. Penso que estamos nun momento importante, nun cambio de ciclo, nunha nova etapa, onde incluso a algúns lle pudo chegar a molestar que se falara, como se ten dito, do mandato da amabilidade. E, sen dúbida ninguna, tender a man, non facer cordóns sanitarios, poder entenderse que as forzas progresistas, que eso non supoña ningún impedimento para que outras forzas tamén poidan participar dos acordos pensando no interese xeral da cidade, esa é a nosa liña. E, polo tanto, sabe que niso vamos a facer o posible porque o que vostede denominou, non lle quero sacar o copyright, pacto a Coruñesa,
pois agardemos que poida ser un bo exemplo e que sexa un exemplo neste ano 19 do que teria que ser no ano 20 outros pasos tamén importantes, non só nesta cidade. Dito iso, teño que decirlle que non penso que sea boa práctica e digo dendo máximo respeto e con toda a cordialidade. Penso que facer un ataque a unha concelleira do goberno cando vostede sabe que non leva 3 meses, porque vostede, ademais, en fin, é unha persona competente, capaz, que sabe contar, sabe perfectamente cando se conformou o goberno, cando se chegou a un acordo coa Marea Atlántica, etc. En calquera caso, vexo que tivo unha certa vocación docente, de titor, de dicirlle ao Partido Popular si vai pasando de curso nesto de facer oposición. Eu, son un pouco máis humilde e a verdade é que xa me costa bastante asumir a tarefa encomendada como para darlle recomendacións á Marea. O que si lle podo decir é que nos acordos que están formulados hai vontade de cumprimento, por suposto, recollo o guante, haberá por parte do goberno, como non pode ser de outro xeito, comisión de seguimento por parte do Partido Socialista coa Marea Atlántica, e os compromisos que temos, como xa dixen esta mañá, era comenzar a falar dos orzamentos antes de que remate o mes de setembro, será posible. Hai compromisos aos que vostede fixo alusión que teñen datas e esas datas cumpliránse, salvo que haxa algunha cuestión de legalidade que o impida, que a día de hoxe non parece. En calquera caso, penso que non ten por que ter ningún tipo de desconfianza. Ningún tipo de desconfianza, entre outras cuestións, porque os compromisos son firmes. Non se pode desenvolver en 2 meses ou en 3 meses o que outros non fixeron en 4 anos. E o que si lle pido é que non que confíe, sino que vexa que os avances se van producindo. E, tal como ten dito a miña compañeira, a señora Neira, este mismo mes se vai a tramitar o modificativo correspondente, onde se poida incluir as necesidades económicas que hai para incrementar a dotación da renda social e da emerxencia social, e farase de común acordo, falando cos grupos, como non pode ser de outro xeito. É dicir, non é só talante, non é só cordialidade, senón que estamos dando paso, e estamos dando paso en todas as áreas, pero eu penso que un pouco de, en fin, de sénit, que se diría se estivéramos en Tarragona, señor Martínez, parece que viñeran de non gobernar. Puderon facer un cambio, decía yo a señora Neira, por que non, en vez de propoñer solo o do viaduto da Ronda de Nelle, por que non propuxeron incrementar a partida correspondente á emerxencia social ou á renta social? Eu non lle digo, eu non lle vou achacar o que fixeran antes, porque creo que non ten moito sentido. O que si lle digo é que estamos traballando cara adiante. E traballar cara adiante significa tamén estar en posición constructiva. Teña a seguridade de que os acordos se irán cumplindo e que, desde logo, non esquecemos ningún deles. Creemos que estamos na boa dirección e penso que no mes de outubro iremos dando conta a través do seguinte pleno ordinario. Teña confianza, porque eu penso que no seguinte pleno verá que esos acordos se comenzan a materializar. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Laje. Rematada a quenda da Marea Atlántica, pasamos ao Grupo Municipal do Partido Popular. A primeira pregunta oral relativa ao campo de fútbol en Eirís. Señor García. Gracias, señora alcaldesa. Creo o Grupo Municipal que o proxecto para a execución das obras, vestiarios, campos de fútbol, de herba artificial e peche perimetral de Eirís, aprobado na Xunta de Goberno Local do 17 de xuño de 2019, responde ás necesidades e demandas do tecido deportivo de barrio e do resto das entidades coruñesas que poideran utilizalo? Grazas, señor García. Señor Borrego. Grazas, señora alcaldesa. Cumpriría responder que non, porque queremos crer que non era ese o obxecto deste proxecto. Grazas, señor Borrego. Señor García. Gracias, señor Borrego. Unhas das funcións de todo o Servicio Municipal de Deportes é a construción de instalacións deportivas e o mantemento das mesmas, para o que consideramos que é necesario contar cunha planificación a medio e longo prazo. É dicir, que imos a facer
como imos facelo e cando imos a facer. É básico dispoñer da información necesaria para valorar todas as decisións correctas. Entendo que hasta aí estamos de acordo, verdad? Pois en Coruña parece que non. A pesar de que temos unha alta demanda de actividades e de servizos deportivos e un escaso e deficitario parque de instalacións, co anterior goberno nada de nada, menos 0 e menos 1. Porque lonxe de poñer nada en marcha, incluso se perdeu o campo da grela sin alternativa. Antes o señor Lema falaba de asunta que se esteaba. Saben os osos que fan, non? Que hibernan durante 6 meses. Aquí que durante 4 anos, en política deportiva, nada de nada. E observamos con preocupación que as primeiras decisións tomadas polo actual goberno non son as aceitadas a medio prazo. Neste caso de Irís, cales son as demandas das entidades? Gradas cubertas, local para albergar a logística actual do Clube de Irís, aproveitar para implementar a actividade dos veciños do barrio e do clube cunha sala de actividades dirixidas. En este escenario, o Grupo Popular entende que o proxecto aprobado para Irís está incompleto, porque ninguna destas 3 demandas están atendidas no proxecto aprobado. Como é posible que trasladen e denuncien que existen instalacións deportivas que carecen de gradas cubertas e ao mesmo tempo vostedes aproben un proxecto que non as ten? Cal cree que será a opinión das entidades deportivas de Coruña? E dos pais, e das nais, e das familias? E os deportistas que sufren esas instalacións. Gostaríame ver un concelleiro de deporte valente con respecto, Juan, sabes que a relación e a relación coas entidades é moi boa, pero me gustaría ver un concelleiro de deportes valente que ante a presentación deste proxecto adoptara a postura de modificalo, que se negase a continuar cun proxecto incompleto e tomar a decisión de dotalo de orzamento para modificar as partidas correspondentes e incluir os requisitos que o tecido deportivo está demandando. Eu creo que estamos a tempo. En definitiva, a Coruña ten que aspirar á excelencia. Non permitiremos que se fagan as cousas a medias. Queremos o mellor para a base do deporte, para os mozos e mozas da nosa cidade, en definitiva para todas as familias. No caso dos campos de fútbol en Coruña, é unha débeda que esta administración ten cos máis de 7.800 futbolistas e máis de 76 equipos da cidade. Por isto, o Grupo Popular solicita a modificación deste proxecto para que se adecúe ás necesidades reais da población, dotando de partidas orzamentarias suficientes para que este campo teña grada cuberta, un plan de mellora para a mellora do local do Clube de Irís e para as salas de actividades dirixidas. Cantas máis actividades poidamos desenvolver na instalación, mellor poderemos respostar ás demandas dos nosos veciños e veciñas. Juan, un pouco apelando a que todo o pleno, o señor Laje, falaba deste buenismo, de que as accións positivas, veña de onde veña, son boas. Eu pídolle tamén ao señor Laje que, se cree que é necesario unha grada cuberta, se é necesario mellorar un local e é necesario poñer unha sala de actividades dirixidas, se é positivo, que se molle. En definitiva, señora alcaldesa e señores grupos do Goberno, eu estou decepcionado por a falta de sensibilidade hacia este tecido deportivo. Este proxecto ten solucións técnicas, me consta que ten solucións técnicas para poder mellorarlo. E hai que facelo. Nos non vamos a permitir que se poda tratar así o tecido deportivo. Aquí se han traído sobrecostes de 1 millón de euros por unha grada, e resulta que en Eirís non podemos poñer unha grada cuberta nin mellorar o espazo para o tecido deportivo. Pareceme penoso. Moitas gracias. Grazas, señor García. Señor Lema. Grazas. Señor Borregos, o seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Roberto, a cordialidade por diante de todo, pero a realidade é a verdade tamén. Eu contestaba desa maneira un pouco tirando de certa ironía suave e sempre con bo criterio, porque este proxecto é do ano 2015. Gobernaba o Partido Popular. Se plantexa este proxecto pensando que vai satisfacer as necesidades e demandas do barrio, como agora pregunta a este goberno que non leva nin 3 meses, por suposto que a resposta é non. Este proxecto se retrasa despois de formar parte dun proxecto máis ambicioso de campos que foi aprobado de forma unánime polo Pleno do Concello da Coruña, por unha cuestión tamén de patrimonio que interviu sobre uns supostos osos que ao final eran duns churrascos que facía a xente por ali e duns muros de pedra que efectivamente necesitan unha protección tan importante de 1,26 metros para retrasar casi 2 anos
este proxecto. Proxecto que se chama Vestuarios, campo de fútbol de hierba artificial e cierre perimetral en Eirís. Proxecto que sale en breve a licitación porque ya están prácticamente las actas de replanteo y estamos esperando las bases para la licitación. Proyecto que sí conlleva un local de almacén grande con instalación fija de jaulas, un local de oficina y un pequeño almacén que conecte con el local de la oficina, paréntesis, Club Eirís. Esto es el proyecto de ejecución y no lo ha hecho este concelleiro. Efectivamente no es el proyecto ideal, es un campo de 90,24. No es un campo que reúna las medidas reglamentarias para partidos homologados de categorías superiores. Es un campo que necesita el barrio. Es un campo que no tiene una cubierta porque no sale en el proyecto, pero que la tendrá en un futuro. Y no será la única instalación deportiva que tendrá este barrio, como no será, desde luego, la opción de este concejal paralizarse y, vamos, dejar de trabajar en la redimensión y en la construcción de la gran ciudad deportiva que va a tener esta ciudad, acorde a las necesidades del rugby, que lleva 40 años sin campo en la ciudad, del atletismo, del waterpolo, que no tiene una piscina donde practicar su deporte en el término municipal, así como de, no voy a nombrar las distintas disciplinas que están o en precario o en situaciones de locales que no convienen para su actividad. Claro que La Coruña está retrasada en cuanto a instalaciones deportivas y este gobierno, insisto, precisamente por la voluntad de la alcaldesa de establecer una única concejalía de deportes, te garantiza, Roberto, con toda la cordialidad del mundo, que tanto en Eirís como en el resto de barrios, las condiciones, los equipamientos, las instalaciones e incluso las zonas de juego libre deportivo a través de lo que podamos hacer con urbanismo, al que estamos apretando a diario, como te podrá confirmar nuestro concejal Díaz Villoslada, va a ser la revolución que necesita esta ciudad, que lleva bastantes más de 4 años de retraso en lo que es la dotación de instalaciones. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas, señor Borrego. Seguinte pregunta oral do Partido Popular relativa ao aparcamento Hospital Teresa Herrera. Señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. O Grupo Municipal do Partido Popular fai a seguinte pregunta oral ao Grupo de Goberno. Que medidas ten previsto acordar o Goberno Municipal para aliviar de xeito inmediato os graves problemas de aparcamento que diariamente padecen usuarios e traballadores do Hospital Teresa Herrera? Moitas grazas. Grazas, señor Deus. Señor Villoslada. Sí, algunhas das medidas tivemos ocasión de comentalas con motivo da pregunta formulada polo Grupo Mixto Cidadáns, comentareillas logo, aínda que me chama un pouco a formulación da pregunta. Logo teria ocasión de preguntarlle por qué. Grazas, señor Villoslada. Señor Deus. No prazo dun ano, a Marea Atlántica eliminou máis de 100 lugares utilizados para aparcar por usuarios e traballadores. O fixo sen alternativa, cando propio era, cando menos, negociar algunha rebaixa ou desconto nas tarifas do parking. É dicir, a Marea restou máis de 100 e non sumou ningunha a pesares das protestas públicas dos afectados. E por que estamos vendo, tampouco é a única cousa que pretenden retirar. O chamado Pacto a Coruñesa, pois vemos que se está un pouco balanceando, non? Ese pacto que ten tentáculos parece que en Madrid, e o enfado vai crecendo cando parece que se alexa ese pacto de goberno con Podemos en Madrid. Pero, bueno, señor Raje, tranquilo, que o Partido Popular foi oposición durante 4 anos e seguirá sendo a única oposición neste pleno do Concello. O Concello de Urbanismo dou a solución ante esa retirada de plazas de lugares para aparcar. Dou unha alternativa, dixo o anterior concelleiro de Urbanismo, que a xente fose en bicicleta ao materno, unha idea perfecta para, por poñer un exemplo, cando se tiña que levar un neno enfermo, é unha idea perfecta nunha cidade onde nunca chove. A actual alcaldesa, cando era candidata, criticou este xeito de actuar. Leo textualmente: no es de recibo que por parte del Gobierno de Xiulo Ferreiro se llegue a esta situación con un carril bici que elimina plazas sin ninguna alternativa para las personas que diariamente van al materno, lo que refleja la pésima planificación. La única opción a corto plazo es establecer algún tipo de acuerdo con la concesionaria del aparcamiento. Ese mismo día también decía que a corto plazo la alternativa pasa porque el Ayuntamiento llega a un acuerdo con la concesionaria para subvencionar a las personas empadronadas en la ciudad de La Coruña, aunque nosotros pensamos que tiene que ser extensible a todos los usuarios del hospital. E que fixo o actual Goberno Municipal nada máis chegar?
Pois acrecentar o problema retirándose eses espacios que comentábamos antes tamén, onde se retiraron outras case 80 lugares onde se venía aparcando habitualmente, cos problemas, evidentemente, que o señor Villoslada se trasladou. Pero antes de agravar o problema, debería haberse tomado esas medidas que a alcaldesa se había anunciado na campaña electoral. En resumen, o Grupo Municipal do Partido Popular ampliou en 366 as plazas para aparcar no entorno do Materno coa construción dese parking público que non existía, sin eliminar ningún espacio no que se aparcaba. É certo que precisamos mellorar as tarifas vixentes deste parking. Por esa razón, no noso proxecto de cidade, elaborados con distintos colectivos, propuxemos descontos xerais nos parking públicos, con bonos multiparking, bonos mensuais, bonos diarios, bonos tardes ou bonos nocturnos e descontos especiais para os parkings de servicio a hospitais coa primeira hora gratuita e tarifa reducida nos seguintes tramos horarios. Agardamos, por tanto, señor Villoslada, que negocien canto antes estes descontos con esta concesionaria do parking e que melloren as conexión desde este hospital con todos os barrios da cidade na tan anunciada reforma das liñas de bus urbano que están pendentes tamén de afrontar. Porque estamos a falar de miles de usuarios, de traballadores perxudicados tras perder máis de casi 200 lugares para aparcar de xeito gratuito sen alternativas. É un pequeno inciso, señor Villoslada, cando antes decía que a Xunta de Galicia non estaba facendo nada polas vivendas de aluguer na cidade. Que eu seiba, é a única administración que está construída en 40 vivendas de aluguer no ofimático, a pesar de que hai algún problema de execución da obra, pero está facendo esa execución. Estamos esperando tamén que este goberno se adira ao plan de vivendas baleiras, como dixo, é un dos obxectivos despois de 4 anos que non se respetou ese contrato coa Xunta. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Señor Villoslada, o seu turno. Sí, voulle contestar solo o tema do aparcamento de Teresa Herrera. A outra cuestión é de outro momento xa falado, non? Decíalle que me extrañaba un pouco a formulación de que preguntaran de que medidas estábamos a tomar inmediatas, cando é certo que vostede recoñeceu na súa exposición que os termos actuais da concesión que está a xestionar Copasa foron outorgados cando vostedes estaban a gobernar. Quero dicir que pode ser que esa medida de establecemento deste aparcamento se tomara en aquel momento, pero as condicións concesionais están, polo de agora, polo menos, impedindo calquera negociación co concesionario. Aínda así, como dixen anteriormente, a través de Musa, estamos tratando de falar co concesionario que está a solicitar, a cambio de reducir prezos para os traballadores e usuarios, porque, insisto, para nós a preocupación fundamental é o conxunto dos usuarios do servicio público. Non imos entrar en dinámica de onde veñen os usuarios, pero os usuarios, porque dos traballadores, aínda que sexan tamén usuarios, tense que preocupar. O Concello sí, pero primordialmente, neste caso, a súa empresa, neste caso, o propio Servicio Galego de Saúde. Por iso digo que tomar esta decisión inmediata sobre a concesión, cando vostedes coñecen precisamente o pliego concesional, pois, bueno, non deixa de ser unha pregunta un pouco torticeira, por decirlo de alguma forma, non? Nos, se é importante o tema do aparcamento, e o dixen de forma taxativa na intervención anterior, para nós era crítica a situación de que non poidera circular o transporte adaptado nese lateral. E así o digo e así o recoñezo, con todos os inconvenientes que iso iba a producir. Pero para nós, esas políticas de accesibilidade son prioritarias. Levaba moito tempo esa situación enquistada e non podíamos permitir por máis tempo que non poidera pasar o transporte adaptado. En ese sentido, nos temos previsto falar e sentarnos ou ben coa Xefatura Territorial da Xunta de Galicia ou ben co Sergas para buscar solucións que poidan paliar esta situación. Falei de que no planeamento urbanístico existen posibilidades de utilización de suelo contiguo ao propio hospital para chegar a un acordo co Sergas e saber o Sergas hasta onde pode chegar e o Concello hasta onde vai chegar na oferta de mellora de espacio de aparcamento. E esas son as medidas que, desta forma máis ou menos inmediata, podemos tomar. E máis nada. Gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Última pregunta oral do Grupo Popular relativa á planta de Nostián. Señor Rodríguez. Gracias, señora alcaldesa. O 1 de xaneiro do 2020 remata a concesión da planta de Nostián. Que prazos manexa o Goberno municipal para a licitación e a adxudicación do novo contrato? Gracias, señor Rodríguez. Señora Fontán. Gracias, alcaldesa.
Bueno, señor Rodríguez, non sería serio, nin prudente, nin sensato por parte desta concelleira fixar unha data de licitación e adxudicación do contrato de Nostián nas actuais circunstancias. Grazas, señora Fontán. Señor Rodríguez. A actual concesión remata con este ano e non hai posibilidade de prorrogala. Somos conscientes da complexidade dos pregos de contratación que reserán a nova concesión e, por iso, todavía é menos entendible que a tramitación non se tivera iniciado con antelación suficiente, de tal xeito que a día de hoxe non está publicada, cando debería estalo hai meses, e xa é seguro que non estará adxudicada antes de que a actual finalice. Polo tanto, urxe esa licitación para tentar, por unha banda, achegar a planta aos obxectivos que Europa se ten marcado para o tratamento e recuperación de residuos eficiente e eficaz, e segundo, para evitar que se repita o lamentable espectáculo de ver como os refugallos procedentes do tratamento dos nosos residuos amontoábanse día tras día durante 5 meses ata chegar nada menos que ás 12.000 toneladas, situación que se resume nesta imaxe. Con razón, vostede, a concelleira responsable, señora Fontán, recoñeceu públicamente que a situación foi crítica e que supuxo un grave risco tanto para os traballadores como para a saúde e calidade medioambiental da mesma cidade. Pero, en contra do que temos escoitado neste pleno, o problema non comenzou o 1 de abril coa prohibición da concesionaria da planta de trasladar ese refugallo ao vertedeiro de Grixoa. Comenzou moito antes, cunha planta incapaz de executar o ciclo completo do tratamento da basura e cunha concesionaria que viña incumprindo de xeito reiterado as condicións de envío dos refugallos cunha porcentaxe de materia orgánica superior ao 10% do seu peso, como advertiron 3 informes previos da Xunta de Galicia antes da prohibición. Pero é que máis, vimos de escoitar que a Xunta de Galicia non estivo á altura, non foi o bastante flexible. A Xunta de Galicia deulle a Nostián, a concesionaria, nada menos que 2 anos para poder correxir esa situación. 2 anos é unha aportación de 600.000 euros, cosa única en todas as plantas de tratamento de Galicia. Eu entendo que coincido co bo ambiente que temos que ter, co bo rollo que defende o señor Laje, pero claro, se resulta que 2 anos e 600.000 euros non é estar á altura do bo rollo, quizáis nos estamos vindo un pouco arriba. Por lo tanto, o que por certo, ademais, este incumprimento no peso de materia, no porcentaxe de materia orgánica no peso dos refugallos é, señor Jorquera, o motivo do distinto prezo. Non é unha cuestión temporal. Este é o motivo de por que a Coruña lle vai a sair máis caro eses refugallos que a Consorcio. Por lo tanto, a prohibición pode dicirse que foi sobrevenida, pero en ningún caso inesperada, e non pode justificarse o ocorrido nos 5 meses. Mais aínda, cando a solución elixida para superar esa prohibición que debía de estar xa prevista, existía dende o primeiro momento. E que fixo o Goberno, repartido por metade entre Marea e o PSDG, durante estes 5 meses? Exactamente o mesmo, non defender os intereses da cidade. Porque os intereses da cidade se defenden exixindo ante a concesionaria o cumprimento estricto das obrigas do contrato, garantindo dese modo a correcta prestación do servizo. Como fixo, por exemplo, no seu día o Goberno do PP, que ao denunciar os incumprimentos porque non se pode pagar máis por reciclar menos, o que fixo foi refutar, opoñerse judicialmente ás pretensións da concesionaria e, polo tanto, acadando un aforro de 80 millóns de euros. Pero, aínda por riba, escoitamos con moita preocupación que, pese ao gravísimo incumprimento, o actual Goberno ten expresada a súa intención de non sancionar a concesionaria, o que non fai senón incrementar o bochorno da cidadanía, que se sinte con razón estafada, porque durante estes 5 meses se iba a pagar religiosamente as oportunas tasas pola prestación dun servicio que non se prestou nos termos establecidos. E, por último, xa remato, señor Martínez, non temos ningún problema, este grupo, nin eu, en recoñecer que estamos en primeiro de oposición, efectivamente. E máis, nesa carreira de oposición matricularonos vostedes no pleno da corporación, porque a cidadanía nos tiña matriculado en goberno, que por algo fomos o proxecto de cidade máis valorado e maioritariamente apoiado nas pasadas eleccións de maio. O que sí esperamos é ter mellores resultados académicos en primeiro de oposición que os que vostedes tiveron en cuarto de goberno, porque chegaron ata ali non xa con asignaturas pendientes de primeiro, que penso que a maioría delas non se tiveron nin presentado. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señor Rodríguez. Señora Fontán. Gracias, alcaldesa. Señor Rodríguez, cando eu falei da pouca xenerosidade da Xunta de Galicia, estaba a falar do que tamén usted acaba de reconocer era unha situación crítica.
Diante dunha situación crítica, as respostas que teñen que dar as administracións son con sensibilidade e con solidaridade. Eu o que critico precisamente foi esa falta de solidaridade nun intre en que estábamos realmente afogados por esa situación crítica emerxente, de emerxencia e de crisis en Nostia. Dito isto, mire, estamos a falar dunhos pliegos que non son calqueira cousa. Estamos a falar do futuro dunha planta que ten que darlle servicio a 400.000 persoas do consorcio. Unha planta que ten máis de 100 traballadores. É unha planta cuyo coste, que non é unha posta a punto, nin unha reforma, senón que é unha nova planta, ascende a 42 millóns de euros. Isto merece pola nosa banda deternos, como estamos neste intre na Consellería de Medio Ambiente, a revisar seriamente os pliegos técnicos, porque esta é unha aposta de futuro, unha aposta de sostenibilidade, de economía circular e de orgullo para todos os coruñeses na forma de tratar os nosos residuos. Por lo tanto, non hai que ter tanta presa, hai que facer as cousas ben, hai que facelas ben. Di vostede que termina o 31 de decembro o contrato, efectivamente, pero sabe tamén como a min que se pode prorrogar. Esa prórroga nos dá a tranquilidade de que os cidadáns terán ese servicio cumplido e, polo tanto, non habrá unha carencia. Iso non quita para nada, o noso compromiso, a nosa dilixencia en sacar esos pliegos, os pliegos técnicos, os de viabilidade e máis as cláusulas administrativas. Eu non lle vou a decir que vai estar 1 de xaneiro nin o 4 de febreiro, non vou a facer eso. Terán que estar cando sexan o suficientemente bons como para estar e como para que todos nos sintamos orgullosos da planta que vai a sair da adxudicación desos pliegos. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, señora Fontán. Rematan as preguntas orais. Como saben, o seguinte punto son as preguntas escritas que, como o seu propio nome indica, se respostarán por escrito antes do próximo pleno. Os seguintes son os rogos e, salvo erro ou omisión pola miña parte, somente consta un rogo do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Si, moi brevemente. O Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo. Primeiro, que desde a Consellería de Medio Ambiente se continúe co modelo de CES, captura, esterilización e solta, para a xestión das colonias felinas da nosa cidade, por ser unha política con implicacións no eido da salubridade pública, mas tamén de protección e coida dos animais que viven nas nosas rúas. 2, que desde a Consellería de Medio Ambiente se formalice a través de novos convenios para a xestión de novas colonias felinas de acordo co modelo CES na contorna da Praia de Oza, na Agrela e no barrio das Flores. 3, que desde a Consellería de Medio Ambiente se procure un espazo para gatas e gatos das colonias felinas para estancias temporais e puntuais. Moi ben, moitas grazas, señora Beira. Por último, xa pasamos ao escano cidadán. Por orden de entrada no rexistro temos dúas peticións. A primeira, por favor, don Francisco Míguez Fernández. Boa tarde, Francisco. Benvido ao pleno desta corporación. Non sei se coñece o regulamento do escano cidadán, simplemente a modo breve, corresponde á presidenta, neste caso a min, ordenar e pechar a quenda. Esta quenda será dun máximo de 3 minutos, que ten vostede o contador na pantalla. Bueno, buenas tardes. Mire, señora alcaldesa, yo no voy a entrar en si lo primero que hizo usted aquí fue subirse el sueldo. A mí eso no me importa. Yo lo único que le voy a pedir es que gobierne para todos los coruñeses, sean cristianos, no creyentes, y que gobierne para todos, ¿no? Porque en la toma de posesión que hizo usted, hizo un guiño ahí a sus socios, al BNG y a la Marea, poniendo el himno de Galicia, olvidándose del himno español. Yo creo que somos muchos los coruñeses que nos sentimos gallegos y españoles, y nos pareció muy mal que en la toma de su posesión como alcaldesa se olvidase del himno nacional, que también es de todos, ¿no? Por eso le pido que gobierne para todos, no como hizo la Marea, que vetó
a asociaciones cuando estuvo gobernando, tanto culturales como religiosas, etcétera. Que si quieren luego les digo en particular, sí, ríase todo lo que quiera, pero luego si quiere le digo cuáles son. Bien, vengo aprovechando lo que se hizo hoy en el Senado, su grupo político, que es aprobar el Día de las Víctimas del Franquismo, olvidándose de todas las víctimas. En la guerra civil hubo varias víctimas, no solamente las del franquismo. Hubo víctimas de la República, hubo un genocidio católico, y hubo muchas víctimas que no eran ni católicas y también fueron asesinadas por la República. Nosotros vamos a crear una asociación de víctimas que ya está muy avanzada, víctimas de la República, y vamos a pedir, junto con los abogados cristianos, que ya lo están haciendo los escritos para que en la ONU, tanto en la ONU como en la Unión Europea, se reconozca el genocidio cristiano que hubo en la guerra civil, porque aquí parece que se olvidan que hubo varias víctimas, no solamente las de un bando, hubo la de los dos bandos, ¿no? Le vamos a pedir también en un futuro próximo un espacio público para la creación de un monolito de las víctimas de la represión también de la República, sin hacer ningún ensalzamiento de nada, sino poner también los nombres de aquellos que fueron represaliados solamente por ser creyentes. Creo que también tienen el mismo derecho que el monolito que está en la Avenida de Navarra, también tienen el mismo derecho como ellos, de ser reconocidos por sus creencias, ¿no? También vamos a solicitar la retirada de la calle Indalecio Prieto. Un Indalecio Prieto que ustedes lo ensalzan como si fuera un socialista ejemplar. Una persona que subió al Congreso de los Diputados, montó un arma y amenazó a un diputado. Un Indalecio Prieto, íntimo amigo de Largo Caballero, que participó en la represión del 34 en Asturias, con cientos de muertos. Un Indalecio Prieto que se exilió a México con parte del oro del Banco de España. Señor Míguez, rematou o seu turno de 3 minutos neste escano cidadán. Agradecemoslle moito a súa intervención. Se o voceiro municipal ten interés en respostar ou non. Sí, no me deja solamente una cosa. Le vamos a solicitar que el escudo con el águila de San Juan, como dijeron los expertos, se vuelva a colocar en su sitio, porque hubo un empate y hubo un voto en particular para que se conservase. Grazas. Ya sé que son 3 minutos, pero esa era la pregunta, que se devuelva. Señor Míguez, rematou o seu tempo. Ten a palabra Vale, o voceiro municipal para respostar se o considera oportuno. Señor Lajetuñas. Boa tarde, señor Míguez. O espírito do escano cidadán, cando se crea, é precisamente para dar resposta ás inquietudes dos cidadáns, dos veciños e veciñas sobre unha cuestión concreta no ámbito das corporacións locais e concretamente en calquera institución que teña a posibilidade de dirixirse un veciño ou unha veciña ao conxunto dos seus representantes. Neste caso, o que asistimos é un alegato de carácter ideolóxico, nacional, catolicista, que en calquera caso vostede está no seu direito a facelo, pero ten pouco que ver coa actividade municipal que se desenvolve nesta institución. En calquera caso, quero decirlle que a Constitución española e o Estatuto de Autonomía de Galicia, que son as normas básicas polas que nos dotamos as galegas e os galegos, son as que facilitan que persoas como vostede poida expresarse en democracia nos términos. Señor Míguez, non interrumpa o voceiro municipal. Se volve interrumpir o voceiro municipal, lle requerirei para que abandone o salón de plenos. Non está no uso da palabra, non estará máis no uso da palabra nesta sesión porque, reitero, rematou o seu turno e, polo tanto, non interrumpa o voceiro. Se volve interrumpir o voceiro municipal, requerireille para que abandone a sala. Como lle decía, a normativa vixente, froito do sistema democrático que temos en España, é o que facilita que persoas como vostede poidan
utilizar unha ferramenta democrática de participación como é o escano cidadán para vir a facer apoloxía dunha ideoloxía de carácter totalitario e dunha ideoloxía, desde logo, que ten pouco que ver co sistema democrático. Decirlle tamén que coñecemos a historia recente, dentro da historia contemporánea, e todas as alusións que se teñen feito aquí, sesa a Indalencio Prieto, a Largo Caballero ou a calquera outro demócrata, pois quedan, lóxicamente, descalificadas só despois de escoitalo. Decirlle que dende este goberno municipal hai o máximo respeto por todas as posicións políticas, o que non hai, desde logo, ningún tipo de tolerancia, nin co fascismo, nin co franquismo, nin pola apología de aqueles que aínda siguen falando do xeito en que fala vostede. E voulle explicar por qué. Porque moitos dos que estamos aquí sigamos tendo a familiares que non sabemos onde están enterrados, están nas cunetas deste país, seguiremos falando de memoria histórica e seguiremos falando de reparar esa memoria histórica. E me parece un insulto a unha boa parte deste país vir aquí a facer a apología que vostede fixo. Eu poderíalle contestar de outro xeito. Sí, señor Míguez, unha apología clara do nacional catolicismo e do franquismo. Por lo tanto, tolerancia cero con este tipo de actuacións por parte das institucións democráticas, por parte dunha corporación municipal que despois de levar máis de 8 horas aquí reunida, aborda os problemas dos veciños e das veciñas da cidade da Coruña. O escano cidadán non pode ser unha ferramenta que sexa perturbada para facer apología do nacional catolicismo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Moitas grazas, señor Míguez. Pode xa abandonar o salón de plenos para dar paso. Señor Míguez, abandone o salón de plenos. Señor Míguez, non está no uso da palabra. Abandone o salón de plenos. Lle chamo a orde por primeira vez, lle chamo a orden por segunda vez, lle chamo a orde por terceira vez, abandone o salón. Requiro as forzas de seguridade, por favor, acompañen a este señor á porta do salón de plenos por desoír as indicacións desta presidencia. Non se van tolerar desacatos a esta presidencia. Moitas grazas aos corpos de seguridade e pido, en nome de toda a corporación, desculpas a quenes nos están escoitando a través do sinal das redes, mesmos presentes nesta corporación, por un espectáculo que temos vivido aquí. Pasamos á segunda quenda do escano cidadán. Por favor, que comparezan no salón de plenos dona Inés Carrión Orosa e dona Ana María Esmelz, non sei se o pronunciei ben, Collado. Boa tarde, Inés e Ana María. Benvidas á Casa do Concello, a vosa casa, a este salón de plenos. Moitas grazas por ter presentado esta iniciativa para participar no escano cidadán. Como xa anunciei, a duración da intervención é de 3 minutos, somente dunha persoa, pero neste caso faremos unha excepción para que faledes as dúas e tentarei repartir o tempo entre ambas. Adiante. Moitas grazas. Boas tardes. Antes que nada, en vista do rexeitamento da moción da declaración de emerxencia climática, queríamos deixar no aire unha pregunta. Como puideron PSOE e Cidadáns rexeitar a moción sen terse que era aceptado a nosa petición de reunirnos con eles para explicar e negociar a moción? Porque pensamos que o cidadán ten polo menos un dereito a ser escoitado. Boas tardes. Falamos en representación de Fridays for Future, un movemento formado polas novas xeracións, as cales somos conscientes de estar situados no límite dun período, iniciado hai xa máis de 100 anos, ca utilización masiva dos recursos enerxéticos fósiles.
Somos conscientes de que, antes que nós, foron moitas as organizacións e persoas que, prevendo o que podía chegar a ocorrer, denunciaron o uso inmoderado e irresponsable dos recursos fósiles para obter enerxía. Estes recursos estiveron durante miles de anos baixo terra para facer a atmosfera respirable para os seres vivos e agora que xa non o están supoñen un grave risco para eles e, polo tanto, para nós. Sentímonos herdeiras desta loita e nesa carreira de relevos interxeracional, agora, por primeira vez na historia, somos os rapaces e rapazas quen recollemos o testemuño da defensa da vida no planeta. Por iso pedimos á autoridade municipal a toma en consideración prioritaria para a reversión dos procesos que na nosa cidade contribúan ao cambio climático, así como a posta en marcha inmediata de iniciativas enerxéticas aforradoras, limpas e alternativas, para chegar a cumprir estritamente os parámetros ambientais definidos polos comités científicos das Nacións Unidas. É a súa responsabilidade en tempos moi difíciles. Ademais disto, queremos por estas razóns denunciar a irresponsabilidade dos intereses e os organismos que nos levaron ao borde do precipicio. Queremos denunciar a irresponsabilidade dos poderes que non previron nos seus parámetros de actuación a necesidade de asegurar o futuro das novas xeracións. Facemos esta chamada no Pleno do Concello da Coruña, que ten como competencia específica a educación da cidadanía para unha cultura cívica sensible, consciente e formada, capaz de abordar os inmensos retos ambientais que temos plantexados desde a nosa cidade e tamén como parte do sistema global ao que pertencemos. Os rapaces e rapazas de Fridays for Future a Coruña exiximos ao Concello que asuma, ademais da reducción da pegada de carbono da cidade, o fomento desta urxente e imprescindible cultura da sustentabilidade ecolóxica e social, tan urxente e imprescindible que nos vai a vida nela. Moitas grazas. Ben, pois moitas grazas pola vosa intervención. Ten a palabra o voceiro municipal, señor Lajetuñas. Bueno, en primeiro lugar, darvos as gracias pola vosa pregunta ou polas vosas inquietudes trasladadas a través do escano cidadán. Penso que a crítica constructiva e as propostas deben de ser sempre ben acollidas se se quere que unha sociedade democrática avance. Penso que hoxe estamos aquí diante precisamente dun acto do cal todos temos de tomar nota. Si quero facer unha aclaración, eu non recibín como voceiro do Grupo Socialista ningunha petición, digo porque fixeche desalusión a que non quixéramos escoitar. Si quero explicar unha vez máis que podemos compartir e compartimos unha boa parte das definicións globais que se fixeron en torno á emerxencia climática, o que tamén debemos de explicar é que non é nin a forma en que se trasladou, nin as propostas, tiñan moito que ver con actuacións como as que vos acabades de poñer agora de manifesto, coas cales, coa mesma, decimos que existe un compromiso por parte do Goberno Municipal e por parte da Consellería de Medio Ambiente precisamente para potenciar as iniciativas enerxéticas que vayan cara á sustentabilidade. Quer dizer, entendemos que hai que facer políticas globais, compartimos a necesidade de poñer en marcha programas de educación ambiental, entendemos que é fundamental porque non é un traballo que se resolva no corto prazo e, polo tanto, entendemos que iniciativas como as que vos estades tendo sí que contribuyen a unha cultura da sostenibilidade. Iso ten moito que ver tamén co cambio do modelo productivo, iso ten moito que ver co cambio do modelo de vida e ca propia calidade de vida. Ten que ver coas políticas de mobilidade que se van a aplicar durante o seguinte mandato e entendemos que non só se trata de establecer compromisos, senón tamén de poñer recursos e que esos recursos posibiliten que a educación faga unha parte, que é a creación dunha cultura cívica onde a sostenibilidade forme parte das políticas integrais que nos afectan en todos os campos. Iso faise con compromiso e con recursos. E o que xa podo adiantar é que no ano 2020 poremos en marcha un programa de educación ambiental respondendo precisamente a esas inquietudes que acabades de poñer sobre a mesa. Esos son compromisos concretos. É un compromiso global, pero significa destinar recursos e comprometerse para que o
non só a cidade da Coruña, sino para que este planeta sexa un lugar non só de presente, sino tamén de futuro. Por lo tanto, darvos as gracias non só porque sesades conciencia crítica, que é lógico que o sesades, sino porque este goberno municipal recolle e recibe ben as formulacións que acabades de facer. Para botón de mostra, pois, a posta en marcha en 2020 dun programa de educación ambiental que o que persigue precisamente é que en todos os centros educativos da cidade da Coruña se poida introducir a cultura da sostenibilidade. Gracias. Ben, pois, moitas grazas. Parabéns pola vosa intervención e creo que falo en nome de toda a corporación se digo que como políticos nos reconforta ás veces é moi gratificante poder escoitar a xente nova, as súas inquedanzas que veñades a esta Casa do Concello, que reitero é a vosa casa, a expoñernos moitas veces a darnos verdadeiras leccións os maiores. Así que parabéns e grazas. Ben, para rematar, simplemente agradecer aos concelleiros e concelleiras este pleno, o talante, o ton, desexarlle a través dos seus compañeiros da Marea a señora Cameán Calvete unha pronta recuperación. Tamén agradecer ás persoas que estiveron todo o día no público, os xornalistas, e se me permiten, para rematar con mellor sabor de boca, recordar unha comedia, a única que ten de Stanley Kubrick, titulada Dr. Strangelove, que aquí traduciuse como Teléfono rojo, volamos hacia Moscú, un monólogo de Peter Sellers, cando dicía: caballeros, aquí non se pueden pelear, esta es la sala de la guerra. Moitas grazas e boa tarde.